Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Ola, amigos e amigas. Estamos na tarde do 31 de decembro de 2021. Se estabes escoitando isto no podcast, o mellor soamos como unha repetición, como calquera outro programa. Pero este é o especial fin de ano. E se estabes escoitando na Radio Galega, ¡ay, que nervios! ¡Ay, que gente! ¡Que non queda nada! ¡Que non queda nada para marchar do 2021! No. Temos a todo o equipo preparado. Temos público. Bueno, chamamos a 4 amigos para que nos fagan un pouco de palmeiros. Mira, imos dicir ao público que aplauda un pouco. Que aplauda o público. Sí. Mira. Soa a 4 amigos, pues son 4 amigos, non soa máis. Logo nos aplaudimos por riba, parece que somos 100 millóns de persoas. Claro. Temos convidadas de luxo que non imos presentar aínda, porque hai que esperar a que soe a sintonía. E temos tamén a todo o equipo do programa. Cando digo todo o equipo, é todo o equipo, porque non podíamos empezar este programa de especial de fin de ano sen todo o equipo sentado na mesa, do como que non. Que facíamos que faríamos nun programa normal? Seguir falando. Pero hoxe, como é un día especial e temos tanto que contar, imos dar paso o derradeiro como que non do 2021 coa nosa flamante sintonía do programa. Dalle, Pini. Benvidos, amigos e amigas, porque estamos no derradeiro como que non do 2021. ¡Bravo! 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 Agora parecemos máis. Somos exactamente os mesmos de antes, pero aplaudíndonos. Entonces parece que somos moi viva 2022, ou como diría Fernando RKR, viva 2022. Sí, señor. Bueno, temos a Pepe Capelán. Hola, que tal, Pepe? Hola, que tal? Boas tardes. Equipo completo, equipo con Mansi, Dani, Lorenzo, como andamos? Moi ben, é o meu primeiro programa de fin de ano aquí, pero sinto como se houvese empezado o programa 3 veces. ¿Sabes? Sí, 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 porque este fin de ano é moi intenso, é como Gran Hermano. Total, ¿sabes? Todo total. Se magnifica. Temos a Fernando RKR. Que andamos, a tope. A cheguei hoxe, casi non chego, pero cheguei ao final. No, moi ben, moi ben. Aparte, puntual, dixen hoxe puntual chego. Temos tamén a Alejandro Martínez Pini, nos controis técnicos, como estamos, Pini? Que tal, Carlos? Ben, todo ben. E temos a Fran Rodríguez, conosco. Sí, que sí, tal? Pois ben, desexando despedir o ano, que por certo, pues, é algo que pasa moi habitualmente. Non sei por que será últimamente, non? Sí, sí, é que todos queremos despedir os anos, sí, veña, esperando que o seguinte se xa o bo. Este non vai ser menos, a ver se o 2022 se desta vai. E temos dúas convidadas. Pero antes de que presentemos as convidadas, temos que dicir que a xente que está escoitando habitualmente o programa esperará as seccións de sempre. Sí. As seccións de sempre van telas. Non me digas. Sí, sí, sí. Bueno, sí, menos sí, sí. Mal. O que pasa, pero é un especial fin de ano, Carlos. Pois van ter as seccións de sempre, pero... Mirache louco. Como van facer as seccións de sempre? Pero deixademe explicar, vale. Porque que senón, claro, a xente di, pero será un programa claro. Normal? Non. No. Pero fíxate como nos estamos facendo sorprendidos, pero nos estamos traballando o guión 3 meses. Porque este derradeiro, como que non, do 2021, as seccións habituais van a estar connosco, pero vou cambiar... O titular de cada sección que voy a ofrecer a sección a otro claro. Ser humano del equipo. No vimos tampoco descubrir quién va a hacer quién. Tenemos muchas felicitaciones de muchos amigos y amigas que también nos quieren desear un feliz año, no solamente a nos, sino a toda audiencia, do como que no. Tenemos a sorte de contar unhas clásicas do fin de ano do como que non, porque sí, a terceira vez. É verdade. Claro, bueno, claro, cuarta, claro. Porque o ano pasado estiveron saudándonos. Sí, pero é verdade, pero está sempre, pero non fallaron nunca. Pero non fallan, nos estamos moi contentos de que estean compartindo de Rabeiro como que non do 2021. Marita Martínez, Lucía, vengo. Espera, que es que me pongo nervioso. Dios, Carlos. A emoción, a emoción. Trata de arrancarlo, Carlos. Carlos, veña, tipo. Me redes todos. Venga, graba. Venga, graba. Es que no sé por qué. Adiante, Carlos. De verdad que. ¡Aplauso para ti! No, deixade por de coñas que tenemos tanta. Oye, moita merda. Y no programa y no nos vai a entrar. Digo que tenemos a Marita Martínez, Lucía Veiga. As izquierdos, sisters. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Bravo!
as izquierdosistas, amigos. ¡Lentos! Non cambia, non cambia. Outro ano máis, pero bueno. Pero quen contaba? Pero quedaredes aquí en fin de ano que non fallamos. Que barbaridade. Bueno, damos hoxe, bueno, hoxe o que ven sendo, como se chama, o catering, xa se puliu antes, porque tivemos, bueno, a xente non o sabe, pero tivemos unha previa un pouco máis longa do habitual. Entón, claro, pois comimos todo o que xa non hai máis. Quer dizer, todo o que comestes xa rematamos o catering, pero a que estaba bo. Pero queda moita tarde, moita noite, despois vai recoñer, moita madrugada. De beber temos, temos pues de beber non hai problema. Claro. Bueno, queda moita tarde, ademais, hoxe temos as izquierdo. Mos propoñerlle un reto que elas non coñecen e que esperemos que lles guste. Seguro que lles vai molar e a xente da casa seguro que tamén. Pero antes de que comecemos co programa, xa co grosso, co gordo, sí, do programa, sí, teño que dicirvos que hai pouco, a principios de decembro, lingua nova que me deixou, bueno, abrallado. Vaya. Arabia Saudí, sí, descalifica 43 camelos dun concurso de beleza, claro, por levar botox. Home, é que normal. Claro, é que isto é real, Tendemos chegar. Este é o maior caso. A min encántame a tiranía dos cánones de beleza, ¿verdad? Sí, sí, de camélidos. Dos cánones de beleza, pero cando normalmente todo mundo sabe que un camelo con un chándal e unha riñonera está xa. Mira, fixamos. Este é o maior caso de detección de operacións estéticas en camelos dende a primeira edición do Festival Rei Abdulaziz dos Camelos. Vaya, por Dios. Xa van pola sexta edición, sí, claro, levan máis especiais de fin de ano que nos. É como os mestres Mateo dos camelos, como dixen. O sea, bueno, salvando as distancias, é claro. É que a nova é palela, porque non, é que eu, cando estaba lendo isto, dixen, isto é surrealista. Había algúns que non podían escupir, No, mira. Arabia Saudí anunciou hoxe que descalificou a 43 camelos dun importante festival de beleza o atopar manipulacións como inxeccións de botox ou estiramentos faciais. Bueno, jorobas falsas. Atentos a isto. Jorobas falsas, seguro. Atentos a isto. Unhas prácticas. Silicona. Unhas silicona na joroba. Unhas prácticas ilegais neste tipo de eventos. A todas luces. Que se levan a cabo para dotalos dunha mellor apariencia. A Xencia Oficial de Noticias Saudí, SPA, a ciencia, bueno, é un acrónimo. Sí, sí, SPA, claro. A ciencia, noticias, o dico. Sí, sí, eso sabe todo. Dixo que os 43 camelos é unha a ciencia de noticias que ten burbullas, cando é a única que ten burbullas. Correcto. Dixo que os 43 camelos foron descalificados da rolda despois de cun comité médico especializado que examina os animais antes do evento. Como, para camelólogos, claro, camelólogos. Ten moita saída esa carreira. Como debe ser. De camelólogo. 43 camelos e Meg Ryan, que tamén meteuse no concurso polo joroba, que silicona, polo Meg Ryan. Por este motivo, a administración do festival está realizando grandes esforzos para combatir todas as formas de manipulación que algúns participantes utilizan para embelecer o camelo. Sí. Bueno, pero eu pregunto, no Misvaca que fan en Luar investigan tamén isto? Bueno, non entremos aí. A ver, non entremos. Aí sí que se pode acabar o programa. Non metamos o dedo na chaga, Se remosa fotos e notabas. Todos a vez falando, non? Que esteamos na tarde non quere dicir que sexamos como a calquer outro programa que voten estas horas pola televisión, Por favor, un poquinho de... polémico, Carlos. Non, eu falei coa empresa, porque resulta que os 43 camelos corresponden á mesma empresa. Que é un favoritismo, inda por riba, favoritismo entre camelos. Non é un pouco trampa, en plan, o sea, debería ser un por empresa, non en plan, pues, un tío, ala, venga, 43 camelos. Bueno, pero que sei, o rei Abdulaziz, pois fará o que desexe. Ah, bueno, claro. A ver, na miña casa xojamos así. Claro, aquí isto é como, pois, como cada un xoga o parchís na casa, como lle dá a gana. Por eso. No seu emirato. De todos os xeitos, creo que a Liga Internacional de Federación de Competicións de Beleza de Camellos. Igual está un poquiño restringida. O que ven sendo o señor este, claro. Non hai a federación, bueno, aí para discutir. Vou falar con este señor, que tampouco sabemos que é responsable, responsable da empresa, que é propietaria dos 43 camelos. Moi boas tardes, benvido, hola. Hola, boas tardes. Con quen falamos? Eu son o administrador xeral da empresa, CEO. Moi ben, iso que? Bueno, hai dúas acepcións. Sí. Se busca CEO no dicionario, a primeira é espazo que se estende por riba das nosas cabezas onde vemos os astros. Sí. A segunda sería puto amo. Vale. Eu moi ben sería a segunda. A segunda, moi ben. Os astros
mesmo se peches moitos ollos non se ve, non se ve astro ningún. Moi ben, claro. Sí, e o nome para saber con quen falamos, Ah, si, sí, eu son Rei Melchor. Rei Melchor. Melchor por parte de pai. Rei foi cousa da miña nai que chama así a todo mundo. Colleme isto, rei, ou sí. Ah, bueno, Cari tamén di moito. Di, ai, Cari, colleme isto tamén. Bueno. De feito pensaron Rei Melchor ou Cari Melchor. E polo que fose, pois escolleron a primeira, gracias a Dios. Pero é Rei Melchor de Oriente, o mítico que coñecemos. Sí, sí, a empresa é Melchor Gaspar e Baltasar Incorporated. Anteriormente Reis Magos S.A., pero tivemos que cambiar o nome da empresa por unha cousa dos papéis de Panamá, que saían unhas historias. Bueno, dixo meu abogado que disto mellor que non se diga nada. Sí, antes de seguir con dos camelos, entón, Rei Baltasar e Rei Gaspar tamén son nome e apelido. Sí, de feito. Fixémonos amigos porque tiñamos todos o mesmo nome. Claro. Non era habitual. Non. E como éramos moi fans de Juan Tamariz, dixemos, pois abrimos unha empresa de reparto de mercancías, Reis e Magos, que xa non somos, agora é Incorporated. Incorporated, sí, pero, sí, pero... A ver, o concepto é Amazon, pero só traballamos un día o ano. Xa, bueno... Que traballar máis, moita preguiza. Tontería, xa. De feito, a Jeff Bezos. Coñecémolo, non sei, amigo, sí. Démoslle nos a idea de montar Amazon. Ah. Porque Bezos dixo, pero por que non repartides todo o ano? Dixémoslle, estás tolo, como é que se vive traballando un día o ano? Claro. Que preguiza grande. Todos os días a repartir, imagínate. Díxonos, voulle dar unha volta, e abriu Amazon. Bueno, foi un momento a Neptuno, creo que foi, volveu e xa abriu, bueno, Amazon. Nos chamábamos polo dos camelos, que é o que nos ocupa. Menudo disgusto. Xa, non temos camelos para o día 5. Xa, a ver, non quero ser alarmista, pero isto é que hai. Pero como que non temos camelos? Non temos. Entre os 43 que foron descalificados en Arabia Saudí por poñer seus votos. Sí. Que xa me dirás, se non é de xénero bobo un camelo poñéndose votos. Pero bueno, colleron todos baixa por depresión, claro. Claro. Chegou ali o médico da Seguridade Social, na máis entrar todos na consulta, ver como tiñan a cara, que aquilo era un mapa, deulle esa baixa directamente, porque claro, estaban feitos un Cristo total. Xa. Entende? Claro. Claro, a outra metade, que non estaba cos votos, que xente, animais, non? Camelos. Sí, camelos. Que teñen dous pezuñas de frente. Sí. Está a amenazarnos con unha folga de transportes. Claro. Por todo este ano, por los microchips e todo iso. Sí, estamos claro. En cadro. Pero por que se meten botox os camelos? Non... Pois pola tontería. A culpa foi de Mari Carmen. Todo. Mari Carmen é unha camela que temos. Ah, vale. Que leva connosco máis menos, 1500 anos. Sí. Claro, outro día, en xullo, a operación bikini, venos con que se ve maior no espello, pero me cajo na tos, Mari Carmen, que tens 1500 anos, como non vas ter engurra na cara? Xa, de feito, o ano pasado, facía como Carmen Sevilla, levaba como cinta de carrocero polo pescozo para estirar, pero despois, nada, dixo que isto tiña que poñarse, que elas sentíase... Nova, que con 1500 anos era unha chavala, empezou a que xa un retoque, falou con todos, con todos os camelos. Os aparte, camelos. Ela é moi de psicoloxía de camélida, sabe? Sí. Ela convence. Convenceu a todos, porque claro, que o máis novo ten 700 anos, quero dicir, a ver se me entendes, o que ven sendo piel tersa non ten. Xa. Nada, fixeron un Cristo na cara que algún parece un Sharpei. Claro, temos unha crise grandísima. Pero como van facer Estamos agora? Estamos moi nerviosos, non sabemos. No, pero digo, como van facer? Porque hai que... Dime que non hai problema, que che reparto e vos hagas años, chorro. Espérate, Agustín, que estou falando por teléfono. Con quen falaba? Perdón. Con Agustín. Pero... De outro camelo. Ah, vale. Pero este leva a chándal de táctil. Ah, vale. Votos non lle viña mal, porque sí, está estropeado tamén a cara. Pero bueno, logo falamos. Bueno. Agustín, a ver, temos unha oferta de outros camelos que leva Agustín, pero non me fío. Por lo que sexa, sí. Por facer, bueno, a ver. É igual. Papá pues... Noel, mala opción non é. Xa, pero xa pasou, porque día 31... Ah, a ver. Claro. Sí. Bueno, ahora... a ver como facemos. Bueno, a ver. Tempo a premia, temos 6 días para arranxar todo e... Bueno, non sei. Bueno, feliz ano. Con que xa mandamos nota de prensa, temos que deixarvos. E o dos papéis de Panamá, dixo o meu abogado, que somos inocentes. Eu, que nós pensábamos que Caimán era un
crocodilo, non un paraíso vale. fiscal. Moi ben. Que non vale. sabíamoslo, pero bueno, é o que di o abogado. Non diga vale. máis, ah. non, non se meta, non se lea, non sí, se meta mellor. Leas. Veña, moitas grazas, Rei Melchor. Feliz ano a todos. Veña, grazas, Rei. Rei Melchor, que falamos, era o propietario do, da cadea de esta empresa de camelos, sí. que se mete en botox e por culpa disto, pois eu tamén tranquilizaría... Claro. a poboación menor de bueno, a poboación menor en xeral, sí, por sí. A maior tamén porque eu creo que isto terá rancho de aquí a 5 días. Si, sí, además Agustín que eu conozco eu, un chaval excepcional, sí, eh. Sí, super traballador, bueno. Foi responsable. Unha bellísima persona. Bueno, un emprendedor, mira, un emprendedor. Imos propoñerlle, sabedes que no primeiro programa cando veñen convidados, no primeiro programa tentamos facer algo pensando nos que temos ese día. E como hoxe temos a sorte de contar coas Izquierdo Sisters, as que lles vou pedir que se poñan os cascos porque os van precisar. A ver, elas improvisan habitualmente. Elas teñen feito improvisación, no... non como a nós, que aquí no, está no, todo, nos, vamos, nos imos a pola escaleta. Pero elas son xente, elas son artistas que se dedican a iso da impro e teñen feito cousas de improvisación, no como que non, sí. Elas propoñían os xogos que fan, pero se vos parece, se nos deixades, sabedes que isto está feito con todo cariño. Bueno. Non sei se algunha vez improvisastes de oído, que é como o que pensamos facer aquí. Eu teño un... Hai como unha película sonora de 5 minutos, onde vai haber músicas, sons, e a min gustaríame que a partir do que ides escoitando, vayades fiando algún tipo de historia. Ajá. Se queredes, se vos é máis doado, pedimos unha temática para que teñades por onde tirar. Se queredes, se vos parece, que tal? Que vos parece? Están flipando, está, as caras son para velas, eh? Que non sei se fará falta, porque ter a proposta musical... Arrancar coa primeira, despois... Ou un título, sí, se queredes. Se queredes un título. Ah, mira. Un título, sí. O público que estaba acendendo, estaba acendendo unha cámara. O público, sí. Mellor Carlos, que nos dé o título. Claro, o público sí que pode dar, xa que temos público. Xa que temos, mira, sí. Que berro o público, as 4 persoas. Que berrado un pouco. Non berrades tanto, estou a saber, non. Berrado un pouco, a ver o público, como si que se escoito o público, se escoito de foto. Dades outro din. Ah, vale, moi ben. Veña, pois un dades outro din, Toni, xa. Sí, sí. A ver, unha proposta dun título que se vos ocorra. Un título, a ver, tampouco... Claro. No sé si ha de saber, querede, xa que é musical, por exemplo, un título de canción. Un título de canción, veña, un título de canción que alguén se lle ocorra, que nos lo diga así en alto e nos xa recollemos o algo. Sí, veña. Un título de canción, non escoitades música, non os do público, non es... Mamma mía, mamma mía, vale, mía. Vale, mamma mía. Pois o conto vai cambiando, vos ides tirando, elas non saben, amigos da audiencia, non teñen nin idea de do que van a escoitar. Pero nos a ver que pasa, dura 5 minutos, vale? Ao final, ídelo ter claro, non vos preocupedes, xa vos vou avisando eu cando remata, se precisades. Mamma mía, chámase este xogo de impro que van facer as Izquierdo Sisters. Ten unha intro e todo, por se queredes xa, claro. Como é de radio, é impro na radio. Se era intro podemos falar. Sí, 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 cando que irades. Pini, dalle, veña. Como que non, Radio Especial de Fin de Ano presenta As Izquierdo Sisters Commit Suicide. Como cada 25 de decembro, as novas familias se presentan ante o público facendo gala dos seus novos retoños. Aquí temos a señora Gutiérrez, que ven cunha pequena ben fermosa man. Bos días, señora Gutiérrez. Hola, que tal? Bo día. Como se chama a súa pequena? Eustaquia. Hola, Eustaquia. Oh, meu Deus, é como un gremlin. Pois non a viu de noite. Que lle dá vostede de almorzar a súa pequena, señora Gutiérrez? Como? Pero teñen que almorzar? Dis que sí. Que tes, nena? Non é miña nai. Secuestroume. Que escoito, eu non son unha redactora, son un axente segredo. Sálveme,
agente secreto. Piu, piu, señora Gutiérrez. Oh, oh, oh. Detecteina porque non che daba de almorzar. Que tal estás, Eustaquia? Bueno, agora moito mellor se falo e todo. Eustaquia veño a recrutarte. Ai, Dios mío. Ministerio do Interior. A Jesús. Tamén. Pero o recrutei. Hai que empezar con vos de novo, Eustaquia. Pois bueno, é mellor que encerrada nun cuarto en casa. E pola gravilla. Vamos chejar a base. Que chama? Son eu, abrirnos. Esta base, Eustaquia, estamos ti e máis eu. É un pesebre. Eustaquia, temos unha misión para ti. Bueno, pois eu que poida axudar, sempre me gusta, sabes? Veño en zocos, Eustaquia. Chovía hoxe. Este é o teu pesebre. Este é o meu pesebre, que sí. Bonito. Colo que te estou calibrando o pesebre porque ten que ir inclinado para diante. Para que se vexa desde fora. Hai xoguetes aquí ao redor. Súbete o pesebre, hai incienso, hai mirra. Está todo pensado, está aquí. Súbete aquí. Que máis era? Hai ouro. Ouro deixo aí, está todo aquí no redor. Eustaquia, tranquilízate, puedes hacerlo. Que é unha carracha. Eustaquia, tens que salvalo, Nadal. Espera, estou vou tocar un momento neste piano Casio que había tamén aquí nesta esquina. Que talentazo tens, Eustaquia. Teño que salvar o planeta, pois salvo o planeta. A Navidad, a Navidad. Navidad salva o planeta, cuidadinho. Pois vou salvar a ti, salvaches má vida e eu vou salvar a Navidad. Moi ben, íspete, túmbate no pesebre, Eustaquia. Bueno, pois aí vou. Isto é moi importante. Quedamos está fresquita en la paja. Quedamos en a vaca, ese gobo. Espera que te poño este paño. Teño un cachiño aquí de piel de cordeiro para facerche el boudoir. Cal é a miña misión, entón? Dites estou que lista. Quedar aquí quieta. Quedo e pon quieta. Cara de niño Jesús de Viana. Vale, vou arreglar así un poquinho os caracoles. Ah, vale. E ti queda, levanta unha perniña un poquinho así para arriba. Sí. E un braciño e outro braciño así. Menos mal que me depilé. Isto está aquí é moi importante porque isto vai abrir o Belén viviente en 5 minutos. Chejo primeiro bus. Veñera o bus a cabalo. Que nervios, sí, vale. Está aquí a ponte é o da burra. É a burra que cheja tarde. Ao final deixámola vir e cheja tarde. Ai, vale, sempre bueno. Cheja tarde. Esta é a prensa tamén. Pero isto é importantísimo. Moi importante, Eustaquia. Isto está por riba do Belén de Bergondo. Isto é... o de Begonte tamén. Esto madre mía, como Belén escribe o diario Atlántico Sur. Sí, sí, ven que a máquina de escribir de todo. Va a escribirlo en directo. Ah, Jesús, bueno... Isto vai facer historia, Eustaquia. Va a ser o niño Jesús. E teño que conseguir que a xente teña ilusión na Navidad. Sí, Eustaquia, ti vale facer moi bien. Vale, vale. Bueno, aí estamos. Gracias, gracias. Gracias, xente. Conseguímolo. Gracias. Conseguímolo. Gracias. Reinas magas, nena Xesusa. Bravo, Eustaquia. ¡E fin da impro! ¡Bravo! ¡Gústame nadar! Foi impresionante. Podíamos seguir, podíamos seguir. Sei, ahora quedades sin saber o resto. Ay, Dios mío, pola prensa. Bueno, isto acaba de... Eu creo que non sei se... A ver, a primeira vez que fixemos impro na radio, non, pero mellor neste formato... Non sei se... É genial para a radio. Maravilloso, moi divertido. Non sei se alguna vez fixestes algo parecido. No. Bueno, pois mira, é a primeira vez aquí, no, como que non un aplauso forte para as izquierdas. Pues, ¡bravo! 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 ¡Enormes! Ay. Inauguramos formato, de verdad. Copiámoslo, Sí. Oye, cando eu se queredes, vos monto outro. Sí, porque mola non saber por onde van ir as historias. De momento, caballo, yo iba mal. Chejó a burra. Muy ben, muy ben. Foi fenomenal. Bueno, imos seguir, temos moitísimas cousas por diante. Por se alguén se está incorporando agora mesmo a sintonía da Radio Galega ou por se, bueno, se alguén se está incorporando ao podcast, iso non pode pasar, non? Bueno, mellor si. Igual clicou mal. Igual que como claro. Está dentro polo sen querer deulle o dedo
Puxo o reproductor así máis pa diante, dixo, onde estou? Bueno, todo é o principio. Pode ser, non sei, eu que sei. Pero os da radio, se alguén se está incorporando, que saiban que imos ter moitas seccións das que le van escoitando todo este Nadal ás 12 da noite, sí, todos os días, pois pues estamos, sí, no como que non. Claro. Vimos, somos como a alegría, non? Do Nadal que vimos a Radio Galega ás 12 da noite, volvemos a nosa hora habitual para deleite dos ointes e as ointes, pero que saibades que temos as seccións de sempre, pero feitas por outros seres humanos. É dicir, que os membros do equipo van repartirse como se fose isto unha baralla e van facer outra sección que non lle corresponde habitualmente. Bueno, isto é un lío, non? Isto imos... Que vengo a explicarte ese carro. Sí, imos... sí. Bueno, hai unha parte das explicacións de tontitos. Isto sempre vai. Explicas ti sempre. Bueno, non cambio. Vale. Imos recibir felicitacións porque dixemos que temos a sorte de contar con moitos amigos e amigas que, bueno, grazas a responderon a chamada do como que non e decidiron felicitar o ano, non solamente a nós, senón tamén aos ointes que están connosco agora na Radio Galega e na Radio Galega Podcast. E se vos parece, pois vamos coa primeira quenda. Vale, sí, sí, veña, escoitamos. Ei, amigos da Radio Galega, amigos do e amigas do Como Que Non, eu son Rafa Durán e hoxe, como non podía ser de outra maneira, quería estar aquí para desexarvos un próspero ano novo, un feliz 2022, cheo de alegría, de ilusión e sobre todo de moitos programas do Como Que Non, Como Que Non, Why Not No, What I Know. Así que nada, pasade unha boa noite, é un placer formar parte deste quinto ano celebrando o fin de ano na Radio Galega con vos, co Como Que Non, e un marcho with the light, with the music, with the John Lennon and 1 million of Como que non, como que non. Hola, amigos do Como Que Non, son Adela e quero desexarvos un bo Nadal e un feliz ano, festa. Ei, xentiñas do Como Que Non, tan só quería mandarvos vos un desexo de que o voso 2022 sexa un ano impresionante, porque ídelo conseguir. Sí, neste 2022 ides vos apuntar e ides ir ao gimnasio, ides deixar de fumar, ides poñervos a dieta, ides conseguir a paz mundial. Claro que sí, como que non, como que non. 2022. Como estaba la plaza? Abarrotada. 22. Pues ya que tengo aplauso para el que... ¡Bravo! Rafa Durán, Adela, Pedro, Brandalí tamén estiveron connosco. Vai haber máis xente que vai pasar por estes momentos radiofónicos, tamén no vídeo podcast, arroba como que non radio na nosa canle de YouTube, como que non radio nas redes sociais, arroba como que non radio, podedes seguirnos para ter conta de todo o que facemos. Comezamos o baile, amigos e amigas. Non contaba eu con RQR tan cedo hoxe. Entón, non sei se che podo pedir para ser un pouco máis canónicos, Pini, que en vez de ir coqueamos, busquemos a sección de Pini, porque que mellor que facer unha sección de Pini que con Fernando RQR. Ah, eu fago a predición. No, claro. Bueno, predición. O que facía eu. Sabes, claro, o de Pini. Sabes o que sempre decimos, As predicións de Pini. Que longuísima, sabes. Bueno, imos, como hoxe 31 de decembro, pero non imos faltar ao espírito desta 5G na que estamos realizando. Non podemos. Efemérides aleatorias. Sí. Entón, como no podcast nunca sabemos cando vamos, pois o mellor algún día ata coincide todo que está escoitando alguén e di 29 de febreiro, concho, pois mira, pois hoxe, pois a ver, sí. a ver que vibra ten Pepe hoxe. Ah, por certo, Pepe, hai que dicirche unha cousa, agora que vai dicir Fran. Sí. Non podemos dicir nada diso, porque estamos lendo, pero estamos no universo expandido. Claro, estamos, sí, bueno, no futuro, no futuro. Bueno, a ver que dis. Igual non podemos dicir nada porque acabo de dar resulta que van a caer altos. Sí,
claro. Non pode, non podemos dicir nada porque o que cheio a dicir aínda non pasou. Claro. Vale, vale. Pero é o multiverso, é o que ten isto. Cousas, ¿no? Pero coida, coida saúde, eh. Claro, gracias. Sí, sí. Pois, pues, no, pues, fijadevos, aquí estou sudando hoxe co frío que fai fora. Sí, sí, non sei sí, se si sí. non me irá a coñer o frío, teño esa sensación. Bueno, como temos a... Estaría algo. No, que va, no, no, imposible. Como temos a dúas izquierdo, o que facemos é primeiro, votamos o show o día do mes, do 1 ao 31, e despois o mes en sí mesmo. Claro. Lucía, dai con os xerabor de números aleatorios. Eu creo que vai caer alto. Premio voto. A ver que pasa. Pois, di, que número é? 26. 26. Altos. Altos. Chega Pepe como galo de Portugal, dos números. E agora vai a sair... E agora, espera, no, que lle dé a Marita, Marita, vale? O, entre un e o seis vai a sair. Aí, a ver. 10. Ah, ay, el rey, o sea, que o 26 de 26 foi de outubro. Poixemos ver. Pasaron moitas cousas, Fernando, eh? Requerre, que pasou no 26 de outubro, porque hoxe non vai facer pini. Home, claro, hoxe vou collera ou hoxe vou pillar a sección de Fernando Requerre, amigos. Imos ver, bueno, hai que dicir... que é moi longo, porque decir a sección de Pini... Pero claro, hai que dicir, Jafer, que está igual. Sí, bueno, sí. Xa ver, iso, bueno, iso agora xa... Ah, que en fin de ano é cando se conta o de Pini. Bueno, o sea, bueno, bueno, non, bueno, no, no, odian, ti agora... No, o que, vale, non queres facer a sección, ti tens que facer a sección. Agora ten... Céntrate, no te... Céntrate. Vai, vai, vai. 26 de outubro é o 299º día do ano, isto, para que os saibades, nos anos... Bueno, é o 300º nos anos bisestos. Do calendario gregoriano, Francisco. Gracias, gracias, nada, Carlos. Iso para que saibas. Sempre tes o detalle, eh? Sí, home, sí, para que teñas un dato. A ver, hai moitas, eh? Hai moitas. Estou escollendo... que estou pensando en Fernando Requerre. Tiñas que poñer tamén... tamén está un selector de datos aleatorios. Aleatorio. Teño que darlle o meu toque ou ti, Pini, céntrame moito en a Pini. A ver, ti tens que facer a sección de Pini como queiras, ti. Vale, vale, vale. Pero bueno, a ver... Quero ser fiel, Eu creo que habería que ser fiel o que ven sendo a nos gusta nos a sección de Pini. Claro, vale, vale, ahora vale. Non vai vir outro a facer a sección de Pini de outro xeito. Claro, claro. A sección de Pini. Non vai a facer un pitingo coa mina sección. A sección de pano. Vale, vale, vale. Bueno, imos ver, que teño aquí unha que me gusta moito. Bueno, o 26 de outubro de 1540, o val de Copiapó, no norte de Chile, chegan 1200 homes o mando de Pedro de Valdivia. Non é tan fácil isto, tras cruzar a pé o deserto de Atacama. Eu xa sei o que diría. Sí, sí. Bueno, luego podemos facer a resta, pero hoxe non te toca. No. Repito porque estás perdendo. Sí, sí, estou. No, no, no. Atende ben, 1540-26 de outubro, o val de Copiapó, no norte de Chile, chega 1200 homes o mando de Pedro de Valdivia tras cruzar a pé o deserto de Atacama. Vale. A ver, isto como centrar, non sei quen centra ben, porque de fútbol non entendo, pero isto como centrar é para darlle de cabeza e meter o gol. A ver, sí. Imos ver a análise da efeméride, como solamente sabe, bueno, mellor non o sabe facer, Fernando Requerre. ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Estás igual! ¡Estás igual! Bueno... Fernando Requerre. Pini dixo, estás igual, eh. Claro, que todo... Oxe, todo muda. Pedro de Valdivia, ¿no? Sí. Que seguro que conquistaron indo moi... moi silenciosos e os pillaron Atacama. A sección de Requerre. Non é tan doado, eh. Fernando Requerre. Qué ben pensar esta sección de Pini. Sí, sí. Non, espera, no. Sí, sí. Espera, eu quero saber... Ahora, desenrola a tua resposta, sabes? Desenvolve. Eu quero saber que diría o original, neste caso. Sí, sí. Que análise farías deste efeméride, Pini? Home, que todos sabemos que Pedro Valdivia era irmando do Héroe do Silencio. Cal. Juan Valdivia. Ay, a sección de Pini, bueno, non era moito mellor. Que era, no era nada. Hay que saber... Fueron a pillar. Bueno, moi ben. Gusto unos moito. A sección de Pini... Por certo, que ten Pini sección fala, isto non sei se o sabes, Dani Lorenzo, non. Grazas as Izquierdo Sisters, que sí. A primeira tempada deste programa viñeron como Pini dicía cousas, porque, como dicía outro, non? Pini fai cousas e di cousas, dixeron, por que non lle poñedes un micrófono? Como? Dito feito. Debemos tanto, tantísimo as Izquierdo Sisters. Amigo! Bueno, pero isto non acaba aquí, porque
Chega o momento cando quedan, pasan xa, bueno, 34 minutos dende que comezamos o programa, esta primeira hora. Parece pouco. Pero, atentos, porque temos aínda moito máis. E teño que facer unha recomendación que non fixen. Claro. Por certo, hoxe. Sí, que sempre recomendo un xogo de mesa, ademais, nestas épocas, claro, que son tan boas para reunirse coa familia, teño este xogo que, para os da radio, o empaquetado é como unha caixa de regalo, é como un agasallo, chamase Gift Trap, vale? Claro. É un xogo que basicamente consiste en outorgar regalos, agasallos aos teus amigos. Xogan ata 8 xogadores. Sí. Son ata 8 xogadores, tes unha serie de cartas onde propón varios agasallos, algúns que están moi ben, outros que son chorradas, mesmo permítente construir ti mesmo agasallos para personalizalos se queres xogar en familia, e se ti acertas o agasallo que lle corresponde, puntúas, non, os agasallos, pois este para min e tal. Bueno, o que vai conseguindo máis acertos é o que finalmente acaba gañando xogo. Levar todos os agasallos, é por puntos. Ah, bueno. Foi xogo do ano do 2008, está editado por Morapiaf, e moi complicado de conseguir, pero eu creo que por algunha tenda online, merece moitísimo a pena. Que se chama un party game, é dicir, é un xogo que todo o mundo pode xogar de jajás e de pasar un bueno, pois un sempre mellor un party game cun bajona game, bajona game. Gift Trap, vale, este xa tedes como sempre no video podcast aquí vídeos de como se xoga e logo espera, podes DJ, perdón, premer chicos os de Silicon Valley e poñedelle eso acá, pero eu creo que coas instruccións que deu Carlos sabemos bueno, iso como xogades perfectamente. E agora sí, porque chega o consultorio. Pero non é o meu. O consultorio Capelán contesta que non é. Habitualmente fai no Pepe Capelán, claro, pero hoxe que non vai a facer. Imos ver como se desenvolve no consultorio Pini contesta. Bravo. Dalle Pini. Escoitemos a sintonía. Atención, porque para os da radio está collendo os adminículos. Ahora por un momento Pepe Villuela para que… Espera, baixanos un pouco a sintonía, senón non nos escoita así. Ahora está poñéndose as gafas de corazón. Ahora sí. Bravo. Podes subir un pouquinho, Pipi. Pode subir. Ahí estamos. Moi ben. Sí, no. Cos cascos non podo. Igual, pongo manos libres. Pini, por favor, se queres lembrar a xente de que vai esta sección, pois é o teu momento. Home, podedes mandar as vosas pesquisas, as vosas cousas a Pepe Capelán o 604-029955. Podes... No, 57. Ah, bueno, puxeron o mal. Mellor está mal aquí. Sí, sí, foi Pepe Capelán que xa lle quere fastidiar o a sección. Eu que aí retirei un último retoque o guión. Agora mesmo hai alguén en Albacete recibindo consultas. ¡Carallo! Vale, pues que arrembíe. ¿Qué es la gente? ¿Cómo es el número para que se ve? 604-029957. Muy bien. Bueno, tenemos una… A doble gafa impresionante. Impresionante, sí. Beso más. Sí. Ha aumentado. Bueno, íbamos a ver… 4, ahora beso 8. Claro. Claro. Realidad aumentada. Que ponse más locuaz cuando cambias de sección. Claro, no. Lo que queremos saber… ¿Cómo vais a hacer la sección o consultorio Capelán contesta Pini? ¿Cómo faría Pini o cómo faría Pepe? Porque claro, o mellor a consulta también. Bueno, íbamos a escoitar a consulta. A ver, tenemos consulta, creo que nos llegó… Bueno, puede creo que puede ser chegó. Breve o consello, Claro, llegó el teléfono que no es meu, do programa. Claro, o sea, claro. Que es... Hay gente 24 horas atendiendo en turnos de 8 horas, sí, turno de mañana, de tarde, de noite. Un saludo a Silicon Valley, que ahora mismo están descansando, Sí. Porque noite al aula. Sí, como en la radio. Cuando salen de 8 a 11 van, solamente queda un. Confuso horario, después… O sea, colleron a un que está como de retén, que le está llaman. Está de retén, sí. Está ali un becario. Pagan ya en visibilidades. Sí, exactamente. Sí, cobra en visibilidades. Está Pini agardando impaciente. Bueno, a ver. Sí, porque tengo que superar a Popo Capelín, ¿eh? Estás viendo… Vendo futuro. Vendo futuro. Bueno, Pepe, dale a Pini, mejor. Dale a Pini, dale. Que... Muy buenas noches a todas y a todos. En primer lugar, parabéns a todo o equipo do Como Que Non por esta quinta tempada merecidísima, esta 5G na que de seguro imos pasalo tan ben como nas anteriores ou incluso mellor, así que
Grazas polas risas a través das redes sociais e dos transistores. A ti. Parabéns, unha vez máis, por lograr esta quinta tempada. Parabéns, insisto, en tu lleira, xoxerísima. É curto como a mí. Imos o importante. Eu chamo-me Andrés. Creo que non me coñecedes, porque nunca mandei unha consulta a este programa, por lo que entendo. Quería estrearme dicindolle a Pepe Capelán que o ano pasado dicinlle que se chegaba a 3.500 seguidores en Instagram, pois que eu lle convidaba unha cea. E Pepe ainda non me contestou. Así que a miña pregunta é se ainda ten pensado aceptar esa cea, para cando. Sen tratar de meterme en política, querido Pepe, eso por cuestión de alerxias ou intolerancias a alimentos. ¿Tortilla con cebola ou sen cebola? Veña, aí queda. Un saúdo para todos, grazas. Un saúdo, un aplauso para Andrés. Un aplauso para Andrés. Por la concisión, sobre todo. Sí. A mí gusta más xente que concisa como a mí. Que claro, vaio grande. Que escoito o podcast a través de transistores. Sí, efectivamente. Bueno, entón agora que... Non, agora responde Pini. Ah, claro. Pini, adiante, que lle podemos bueno, dicir? Bueno, querido Andrés, parabéns, parabéns para ti tamén, pero vai ser que non. A sección de Pini. Disculpa. Claro, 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 o da cebola, Pini, o da cebola. Claro, claro, o da cebola que non prepare nada, que non vai ir. Vale, vale, claro, muy bien, claro, se lle pediu a cita hai tres meses, está en doble checa ainda, claro, claro. E xa non visto, claro, entón non. Isto non vai gustar. Non, non, pero é que isto hai unha... Isto non vai gustar, Perdón, non, isto é unha intrahistoria que para os máis cafeteiros saberán sí. Que... eu tive unha cita con Patri, no, en directo, no, como que non. No, como tivemos unha das dos últimos programas que fixemos con público. Sí, el fixemos unha cita no propio programa. Pero foi unha cita con pouca intimidade. É máis, para o videopodcast imos lembrar aquí en doble pantalla, poñemos unha, mentres ti contas todo isto, poñemos imaxes aquí está aí, mira, cita moi fermosa porque hai que decir que Patri é unha compañía agradabilísima e aparte unha moza ben fermosa, pero claro, Andrés, que vive tanto este programa, dixo, no, esto non pode ser, Pepe ten que ter a posibilidad de unha cita íntima con Patri. Dixo, se chegas a 3.500 seguidores en Instagram, convídovos a unha cea. Pero era para hacer algo con Andrés. Yo creo que no. Pero él, no. él asistiría. Instovos a ir a hemeroteca. Donde Andrés di que pero eso es un poco como cuando te levan de excursión y quieren vender cosas, ¿no? No, no. Bueno. Eu cheguei a 3.500 seguidores en Instagram, sí. E máis. Sí. Entonces, recollo a luva. Cando se poida terei a miña cita convenientemente tal cita convenientemente citará, entón eu vou chamar a Andrés para que veña a pagar bueno. Vou levar a cear a Patri ou a o que sea bueno e cando chegue unha hora determinada digo Andrés pasa por caixa. Él vai chegar vale, antes. Vale. ¿Eh? Vai chegar antes por xa caso. No, porque vou manter a ubicación en secreto ata que xa o momento de que haxa que afloxar ben a galiña. Vale. Senón, pago eu, pero jodo e un bizun, sabes? O sea, que tonto non son. Ainda así direi que áspero Pini, na resposta. Porque foi unhas... Foi áspero. Ah, non. No, me foi. Bueno, foi directo. Pero es que estaba mal formulada a pregunta. Claro, foi iso. O que non podes tratar a xente como se fosen efemérides. bueno, non podes dicir máis alto, pero non máis claro. Bueno, temos moito programa por diante. Estamos a piques de rematar esta primeira hora. Quero dicir que na última hora para pechar o programa durante a todos os membros do equipo e tamén as convidadas pedimos, eu pedinlles que me contasen un momento navideño ou de fin de ano que lles marcase polo que fose. Imos abrir a máquina das lembranzas, porque ademais hai de todos, desde millennials ata que nós que xa somos un pouco máis talluditos, pero o que imos vivir na última hora, a ver se temos tempo para ver todo o que temos por diante, porque de verdade que vai pagar a pena moitísimo. Vai non sobrar tempo, Carlos. Sí, bueno, polo de agora teño que dicir que imos bastante ben, porque non me enrollei moito. Entón, como fomos moi o gran, aínda estamos en tempos e podo aproveitar para preguntarlles, que temos cinco minutiños as izquierdos, xa que están aquí, pois que tal lles vai profesionalmente, porque sí que tedes moitos proxectos por diante, tanto
teatro, por aí hai tamén televisión. Bueno, contad un pouco, por que non? Que vides tamén a contar? Claro que sí. Que tal? Pois, home, eu estou aproveitando un poquinho estes días pois xa dende hai uns anos que non me coincidían así o Nadal e o fin de ano de un pouco de pausa e de disfrutar. Rematei 3 meses e pico de rodaxe, moi intensa. Que estive che rodando, podese contar? Rapa. Rapa. Que iso vai ser en Movistar Plus, non? Porto Cabo para Movistar Plus. Moi ben. Que maravilla. Así que, pois, supoño que ao longo do 2022 aí falaremos. Que e agora, pois, teño varias cousiñas máis, pero claro, non se poden decir no, moito porque senón igual as gafamos. Pero as izquierdas seguen xuntas, non? Por supuesto, claro. Siguen xuntas. Bueno, siguen xuntas seguro, pero va, porque... E seguiremos facendo os nosos bolos de impro, sempre... Sí, que pensas que son como chunguitos, eh? Son como estonechos, o... No, no, la se vende de verdad. Indivisibles. Somos menos cigóticas. E aí sempre pois pensando en novos formatos, en novos shows, bueno, xogando con xente. O formato este dos audios é voso, ese que queredes isto. Está comprado, ese xa para nós. Aparte non saber o da música, que somos moi kamikazes as dúas. Porque si pensamos moita música, no. Pero casi ben normalmente vai ao revés, en función do que nos vamos improvisando, temos un improvisador musical Javier que Brandido. Vai el metendo músicas adecuadas, pero ao revés. Foi moi interesante. Que guai, foi unha proba máis que superada. Marita, sei que estás aí cunha obra Pedro. Con Pedro Brandariz a saco, cun texto que nos escribiu Ánxela Triana. É unha comedia galaico costumbrista gótica festiva sobrenatural que estamos aí parindo os dous, que se chama Irmáns, todo queda en familia. É un tema de danzas de irmáns galegos e mortos, que máis queredes para botar unha risa? Hombre, que como vai a produción? Cando tedes máis menos previsto, pois, máis menos? Falábamos nestes últimos ensaios a ver se pa febreiro, pero sí, no primeiro trimestre han de estar rodando sí. Xa isto. Estamos aí ultimando, a obra está montadiña, tal, estamos aí pulindo, pero moi ben, unhas risas, con Pedro unha gozada. Despois temos aí outra cousa tamén teatral, sí, teatro. Non sei se pode ya, por se acaso se ella esta... dixo que... Ela dixo que non se dicía, eu non o digo. Eu teño que dicir que vin a Marita este verán, facendo monólogo. Ai, sí... Moi, moi guai, un rollo. Poño a cara porque te crees que me acordei para baixar e darche a camiseta de parva que son, e llevo a dar a camiseta a Kenyadín, o sea, non tengo perdón de Dios, pero bueno. Moi guai. Está recordando cho para ver se traía esa camiseta. No, é que non vin non vin os stories del, de verdad que cho xulo que tuve botando pestes despois. Non vin os stories del porque tiño o móvil no sitio onde nos cambiamos. E cando chego, que estaba Fernando Rico. Baixei ali ca camiseta, que me estuveron vacilando media hora, "Dale a camiseta." Ella vou dar a presidente de no sé qué era, de un estado, no sé quién era. Bueno, sea presidente, cuidado. Muy guay, un rollo muy, muy mezcla entre ahí, muy bestia, muy arty, muy, muy guay. A mí me gustó muchísimo. Hablando de mujeres, muy, muy guay. Bueno, pero eso no para. ¿Qué tal? ¿Notaste ya un poco, a pesar de que ahora mejor no estamos en el mejor momento, cuando parecía que todo ya estaba a luz? A ver, está claro que no se puede un relaxar, pero no. Poder estar ya en algún teatro, o ven de público, sí. O ven en Riba das Tabuas, con 100% de aforo, sí. Que queden las máscaras. Bueno, pues vale, veña. Sí, vas despediendo que se, sí, que se un nota. Un poco más alto. Claro. Porque sí que en Sanxenxo te so rollo de que eso que xa tuvera algún bolo do presco, porque a primeira vez que actúas ca xente tan lonxe de ti e ca mascarilla posta, claro, non o se ríen en modo salvaxe, claro, ou non te enteras, tes que ir a machete, non co rollo. Pero creo que tuvera dos últimos bolos así en Porto de Son, no Museo do Humor, en Fene. Que moi guai, moi moi guai. Feito botei hora e media porque se viñeron arriba, non me botaron fora, ali quedei. Está sendo moi agradecida porque ten moitas ganas moitas de rir. Ganas, entón, a calquera patochada ganas. Debe ser como que esqueceron polo camiño, o calela, ¿no? Que facíamos o parvo. Non faga rir, vale. Eles Non que falo por min mesma, no, tamén, que eu tamén fixo en Levanse ben, non acabaron como Martes y 13 ni nada, non, levanse ben. Que me encanta meterse de tal con calquera patochada. Non, que hai ganas, é verdade. Ti estiveches este verán tamén xirando moito. Xirando cómicamente. Con cómicamente. Sí. E é certo que está eso, inda máis agradecida como porque lles volvamos a levar a risa e todo iso. Bueno, falta falle. Por favor, seguide indo. Cuidademos fora, pero vides teatros. Mira, eu vou anunciar unha cousa. Que? De, con respecto, como que non, de que estamos moi ben neste formato. Bueno, este programa evolucionou moitísimo, pero xa o vedes, formastes parte un pouco do cambio.
Pero cando chegue primavera, polo menos un estamos xa traballando para ir facelo fora. Así, así un pouco a lo loco. Sí, sí, un pouco a ver se nos sae. A ver se sae todo. A lo loco, a lo loco. Sí, fora, un local extra puro. No, Holanda. Sí, sí, un local ou xa veremos. As Islas Caimán. Xa veremos, xa veremos. Vas nos levar a Portugal. O pode ser, pode ser. Estamos traballando, estamos traballando. Ou de excursión a Leima ou a Larsa. Bueno, a Larsa ou a Clesa, aquí claro, os da miña zona e a Clesa. Ay, a mí quédame máis preto en Caldas, claro, que quédame máis preto da casa. Por certo, onde se fabrica o mellor postre lácteo do mundo, Clesa Bombón. Sabú, bueno, pois nada, despois de non nos pagan ningunha das marcas que no. acabamos de dicir, páganos un can en este programa. Igual, tampouco están no seu mellor momento, quero dicir que non nos pagan porque non queren, cuidado. Para nos facer un favor, un pobre. Bueno, imos facer un alto no sí. camiño porque bien. Temos sí. que chegan os dos informativos. Sí. Os do podcast non cambiedes, non veñen os dos informativos. Non cambien de podcast. Xa, non cambien nin de podcast. Imos poñer unha canción porque tamén todos os anos pedimos así a xente que nos diga unha canción que non pode faltar sí. nunha festa de fin de ano. E como estamos xa quecendo motores para esta noite, Dani Lorenzo é a primeira vez que ven por aquí, claro, claro. pedinlle que me dixese pois unha proposta. Díxome dúas. Se che digo que a primeira non pode ser porque dura minuto e pouco, precisamos claro. algo máis de tempo para que os compañeiros fagan estas cousas de continuidade. Os de informativos están na cociña. Claro. Venen agora. Sí, sí, sí. Cal era a primeira proposta que non imos poñer, pero que... Eu falaba da película de Álex de la Iglesia, Mi gran noche, que é unha celebración de fin de ano, en el Mario Casas fai unha parodia de Chayanne. En vez de cantar torero, canta bombero, que é un hit maravilloso. Con pelo longo, ademais, terrible caracterización. Si, se estaba moi ben, pero digo que estaba el terrible, sí, irreconhecible sí, sí, casi. Sí, sí, sí. Entón, optamos pola segunda opción, que é Mi gran noche vale. de Rafael. Aparte, mira, hoxe, mira que non somos así raritos, destes así reponentes, que Mi gran noche nunca pon todo o mundo. Pero hoxe, como é fin de ano, quero dicir, a xente ten que empezar a quecer motores e ten que prepararse para o que ven esta noite. De feito, aquí tamén imos facer un simulacro para que xente quece de inxesta de uvas. Como facemos todos os anos. Non hai croquetas este ano. Hoxe non hai croquetas, non. O ano pasado comimos 12 croquetas e foi. Pero este ano imos comer uvas, pero para que nos preparemos para o que ven dentro dunhas horiñas ás 12 da noite. Mira, estou hoxe vendo o reloxo como un tolo, porque me dixeron que temos que poñer esta canción cando falten 3 minutos para que dea a hora. Entón eu dixen, pois nada, se din que hai que poñer a canción, dedicamos ya a Dani Lorenzo y a todo nuestro sí, público. Y claro. vamos a darle un aplauso que se portaron muy bien. Sí, muy bien. Un aplauso para todos. Espera, vou preguntar, que ainda teño 30 segundos. Aquí vai ao revés. Non sí, portaronse moi ben, non roeron os muebles, non fixeron nada, piso. Bueno, dende aquí non vemos, dende aquí non vemos. Que imos preguntarle, vos, espera, vos dicide ben ou mal, vale, por darvos pautas. Que tal o estades pasando, como digan mal? Que tal? Ben. Son catro, claro, son os mismos catro de antes, quero dicir que tampouco polo aforo non podemos. De momento bueno, non teñen tempo de dicir que mal. Educados. Bueno, pois o que ven agora mellora. Escoitamos Mi gran noche do mítico Rafael, que vai protagonizar dentro dunha hora e media un momentazo impagable. Xa o adianto. Oh. Sí, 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 bueno, e moitas máis cousas aquí no especial de fin de ano do Como que non dalla aí, Pini, veña. Yeah. Hola, que tal, podes escoitantes de Como que non? Antes de nada, desexarvos o de sempre, que inda que sexa o de sempre, non quer dizer que sexa menos importante. Te de saúde, moi boas festas e comezade o ano da mellor forma posible. Un consello a mí que se me ocurre, non vos poñades moitas metas, moitas propostas para o novo, porque así menos que podedes incumplir e menos remordementos. É tontería andar así xa a 2 de xaneiro incumplindo cousas. E polo demais, pois nada, estamos aquí de Recuncho Gamers, xa sabedes, se o estades vendo en vídeo, veredes que temos aquí uns LEDs que, basicamente, son os excedentes de cada ano do Concello de Vigo, que xa sabedes que hai unha campaña de apadriño un gamer, entón, todas as luces que sobran en Vigo, pois, mándanos os LEDs aí aos distintos gamers de Galicia, que hai varios. Nada, polo demais, pois xa sabedes o que vou decidir.
sendo unha canle de videoxogos, pois que os videoxogos son cultura, así que se tedes agasallar en un videoxogo, hai historias e videoxogos para todo o mundo, así que neste caso tamén vos recomendo moita saúde, pero tamén moito videoxogo. Hola, son Ángela Triana e quixera mandar unha felicitación, un feliz ano a todos os ointes e as ointes do programa Como Que Non, gran programa de radio, o mellor centro de inserción social desa mala xente que somos os cómicos e as cómicas. E bueno, pilladosme sen champán, pero eu que sei, feliz ano. Moi ben, imos co seguinte saúdo navideño que agora toca, a ver. Como Que Non radio, pero isto sigue en emisión. 5 anos leva, non? Pois pues que é unha milagre de Nadal, eh? Pois nada. Que sí que sigue facendo especiales de fin de ano. Eso sí, grabado os 20 días antes, pero bueno. Que moitas felicidades e... Sexto, se lleva po ano. 6. Ala, como que non, radio. Como que non. Pois seguimos no Como Que Non, grazas. Grazas a Iago Gordillo de Recuncho Gamer, renovos o Twitch, unha canle que recomendamos, canle de videoxogos en galego, Ángela Triana, da que falamos hai un sintes. Non dixen nada para non adiantar, pero sabía que ia sair, porque eu sei todo, Sei todo o que pasa aquí neste programa, outras cousas non. É unha aperta grandísima a David Amor, que un ano máis pasa por este tamén especial de fin de ano, aínda que sexa de xeito virtual, e o que lle agradecemos sempre o apoio que ten a este programa, así da gusto. Como xa nos cargamos as efemérides aleatorias, porque eu creía que Fernando Requerre ia chegar moito máis tarde do claro. Que chegou, casi me ven moi ben. Outra non, que voulle facer, que voulle facer. Si tamén no, pero seguimos estando no mesmo día, sí, Pini. Sí, ah, sí, claro, sentido. Claro. Bueno, pero que sí que temos hoxe é... Dixemos que seccións sí. Feitas por outros membros do equipo claro. Que non fan habitualmente esta sección. É dicir, aí un xogo revolto. Un intrusismo claro. Un intrusismo de seccións. En este caso, hoxe, Fran Rodríguez non vai abrir o Museo Mutante. No. Oh. Baites. Non. Hoxe, Fran Rodríguez vai abrirnos a súa mente. Porque, sí, amigo, sí, chega... Esperemos que metafóricamente. Sí, bueno, claro. ¿Puedo decir aquí lo de cuatro de abra su mente? Abra su mente. Abra su mente en Cinema Paquitov. Dale. Oh. ¿Sabes lo que me pasa? Que cuando llega. Cuando llego a este punto de la sintonía, sáeme automático. Dani Lorenzo, ¿cómo estamos? No, Fran Rodríguez, ¿cómo bueno, estamos? Fran Rodríguez, que también es Paquito. Pues, claro. ¿Sí? Paquito, bueno, pues sí. Está bien tirado. Bueno, hoxe, mundo… Bueno, Cinema Paquitov, yo creo que dentro de poco íbamos a ampliarlo a Mundo Paquitov. Sí. Porque sí, creo que sí, creo sí, que ya faré con Dani y Tem previsto non solamente falar de cinema, senón de máis cousas desas que ten el, bueno, como inquedanzas propias e culturais. Oye, que unha responsabilidade de facer esta sección, eh? Home, claro que sí, claro que sí. O que o meu pai gusta de chamar as parvadas que tes na cabeza. Ay, esos que fermoso concepto, Dani. Sí. tamén algunha desas recibín, sí. Pero, nada, cando lle propuxen a Fran Rodríguez que fixera sí. Cinema Paquitov, dixen, bueno, pois ti imagina unha sección como se foses Dani. E a ver por onde nos sais, porque non teño nin idea. Bueno, pois, a ver, ocurrísimo unha cousa, porque claro, nestas datas é moi habitual aquelo dos discursos, non? Dos discursos así, pois, para rematar o ano, discursos para empezar ben o ano. Sempre son cousas moi absurdas, moi mal tiradas, nun plano generalmente horrible e tal. Entón dixen, pois, por que non tiramos polos discursos aí e facemos unha de discursos podridos? Discursos podridos, chamase sí, esta sección sí. de Cinema Paquitov. É discursos podridos, en plan, entón estiven rebuscando nas cloacas dos discursos cinematográficos. O sea, que imos escoitar discursos extraídos de... E ver no videopodcast. E ver no videopodcast, arroba como que non radio sí. Nas nosas redes sociais. Sí,
tedes toda a información. Sí, sí. Mira, Radio Galega estamos. Estamos en Radio Galega Podcast.gal sí. todos los lunes sí. un nuevo episodio. Sí. Este Nadal, a las 12 de la noche, estamos en Radio Galega. Sí. O sea, aquí, una especie sí, de fin de año. En plataformas. En el Bar Paquito también. No, Bar Paquito, ponnos muy bien. Por la noche, que estamos también. Allí todos tomando unos churros. Ahí no hacemos programa, pero si crees, ahí cobramos ya. Ahí se cobra. Obviamente en YouTube. Danos a Carles de sí. YouTube, como que en un radio que todos los vendres colgamos o podcast de esa semana. Oxe, como ven sabedes, podedes ver, mellor dito, o podcast pois tale como se está desenvolvendo instantáneamente, en directo. Case en directo, igual que na radio. E dicir, sí. como se di? Non me sae a palabra. Simultáneamente. Simultáneo, non me saía, chico. É que estaba falando, estaba pensando en Nesquí, e saía mi instantáneo todo o tempo. Sen grumos. Simultáneo, non me... Sen grumos. Está de lo vendo sen grumos. Efectivamente. Bueno, pues nada. O Nesquí de fresa, qué fantasía. Sí, sí. Oh. Bueno, qué fantasía perversa. Sí, que sí. Como Dalqui de fresa. Son, pues son anomalías. Sí, anomalías. Pues un poco como los discursos que vamos a presentar. Oye, a ver, Carlos, yo tengo una duda. ¿Lanzamos los discursos, los presentamos o xogamos a adivinar? Eu penso que é difícil, o de adivinar. Francisco, non, eu creo que é mellor, como vimos velos tamén. Sí, sí, no claro, videopodcast claro, poden claro. velos e temos así uns fragmentiños que collimos das pelis. Fantástico. Eu é a túa sección, se muy queres, bien, podes no, facer no. como un pequeno, sí. unha pequeno intro do que imos escoitar. Un contexto, non? Un contexto pois, histórico. O primeiro do que vamos a falar é dunha adaptación de videoxogos ao cine. Sí. Unha adaptación que poderíamos dicir que canónica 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 rúcula neste caso canónica sí. canónica porque eu penso que xunto a Street Fighter no. bueno, sí, Pepe aí estivo moi ben, moi ben. Entón, en aquela película terrible tiñamos a un Van Damme que todavía estaba enganchado a algunhas aficións non, bueno, que sí hai moita neve en Nadal sí. bueno, como o contexto estaba moi enganchado e tal, e facía o papel de Gil, o personaxe, sí. Non me gustaría que te metieras con esta peli, que es peli de cabecera miña. Sí, sí. Vamos, andaba con Raúl Juliá. También Kylie Minogue, ¿eh? Oye, Raúl Juliá, ¿eh? Era tremendo. O último papel de Raúl Juliá, sí. que é unha cousa terrible, porque sí. Un destes legados, eu sempre penso que ese e o de Paco Rabal, que foi Dagón, son dous legados sí, terribles, sí. terribles para dous actores tremendos que non merecían esta sorte. Pero bueno, o caso é que nesta película Gil, o famoso personaxe, a famosa personaxe de Street Fighter, é unha sorte de casco azul, non? Entón, chegan ao país de Bison, que é Raúl Juliá, e unha vez chegan ao país Gil Van Damme, ese Van Damme tan concreto no espazo e no tempo, dá un discurso moi propio dos cascos azuis que imos escoitar agora porque merece moito a pena. Atención a mensaxe oficial dos cascos azuis. Subimos, Pini. Considérese usted relevado del mando. Aí vai. Aí vai, eh? Aí ven. O atril. O discurso de Van Damme ahora. Soldados, acabo de recibir nuevas órdenes. Nuestros superiores dicen que la guerra ha sido suspendida. Que podemos irnos. Bison obtendrá dinero por sus crímenes. Y nuestros amigos que han muerto aquí habrán muerto por nada. Pero podemos irnos. Mientras tanto, los ideales de paz, de libertad y de justicia quedan arrinconados. Pero podemos irnos. Shakespeareano. Bien, pues yo no me iré a casa. Atención. Pienso subir a mi lancha, navegaré río arriba y patearé el culo de ese hijo de puta de Bison con tal fuerza que hasta el próximo aspirante a Bison lo va a sentir. Bien, ¿quién quiere irse a casa? ¿Y quién quiere venir conmigo? Bravo. Así. Esta é unha forma fantástica de arrincar o ano, o 2022. Oh. Arrincalo cun discurso así é absolutamente maravilloso. A catchphrase aquí é podemos irnos. É un "is this an honorable man", pero en versión, o sea, é moi shakespeareano. Ese momento en que hai unha etnia por cada plano. Claro, temos claro, un soldado claro. Cherokee, un soldado chinés, un soldado coreano. Temos a Kylie Minogue que casi non entra en plano, claro. Que se Kylie Minogue se pode enrolar no exército, podo presidir un estado.
Dende logo, dende logo. Que película, en fin, seguimos adiante. Sí. O segundo discurso podrido de unha película que a mí fascíname. Un clásico de Steven Seagal que es en Tierra Peligrosa. ¡Hombre! Oh, oh. Que tiña como malvado, como malo, a Michael Caine co pelo tinguido de negro, que es una cosa que nunca entendí porque ese hombre... Hombre, trabajando con Steven Seagal igual sí. Tiñan excedente de farandol. Pues, para los dos lados, ¿sabes? Te voy a aprovechar. A ver, si yo fixera esa película, tampoco querería que me reconocieran. Sí, también es verdad. Es una cosa que ten moito sentido. Claro. Entón, xa a personaxe de Steven Seagal é un absoluto delirio porque é un tipo que loita polo medio ambiente. Os que teñen lido un pouco de Steven Seagal saben que él declarou en moitas ocasións que en cada película súa quería meter así directamente a mensaxe de Deus. Como un fondo, non, bo, que xustifica todos eses ollos fundidos, os dedos rotos, os brazos, toda esta cousa. Non din que a letra con sangue entra, pois, pues, bueno. El vai polo Novo Testamento, directamente. Sí. entón aquí vai este discurso que non é de PETA, pero o PETA. A ver, voz de Steven Seagal. A mí encántame porque é de estas películas na que de repente, claro, rompese a realidade, é como aquela de Mark Wahlberg de M. Night Shyamalan. Ay, el sí, incidente, ¿eh? Sí. Que Mark Wahlberg era un científico, ¿no? aquí Steven Seagal é un defensor do medio ambiente. Entón, son cousas que son tan inverosímiles. Pero mira, Greta Thunberg leva coleta por isto. Sí. Por es un homenaje a Steven Seagal. A mi parte favorita, cando o Consello Territorio del Cherokee quixo que fora eu que falara, e digo, cales serían as alternativas. Se cadra vía dúas e rompiulle esas pernas. É absolutamente fantástico. Bueno, a ver, os outros dixeron, fala. Mirounos Steven Seagal con cara de... A contraria. Y Steven Seagal é unha personaxe fascinante. Non sei se viste desde aquel programa de televisión no que era policía. Que así como era moi curioso porque detiña moita xente de cor, eu non quero insinuar nada con iso, pero detiña moita xente de cor e todo o mundo lle dicía: "Tengo todas tus películas, Steven, tengo todas tus películas", así como levaban e o metían na grillera, ¿no? Era unha cousa fantástica. Bueno, o seguinte discurso podrido, a ver, está ben escrito, pero eu penso que marca o principio do fin da carreira de Al Pacino no sentido de autoparódico. Quero dicir, é unha película moi ben recibida polo público, pero polo que sexa, na miña cabeza non entra nin o papel que fixo nesa película, nin a interpretación, e dende logo non este discurso pelín sobreactuado. E quero dicir que tamén hai aportación do dobrador que fixo versión castelán, en castelán, que tamén vimose moi arriba con Pacino e acabou sendo unha parodia de Pacino. Estamos falando de Esencia de Mujer. Na que Al Pacino penso que facía un papel de cego espantoso e horrible. Cuidado que foi polo que lle deron a Oscar. Efectivamente, é unha cousa que hai que ser cabrón, tamén, verdad, que dejo, Inexplicable, pero era un papel de cego preparado. Os que lle deron Oscar son os mesmos que escolleron a Steven Seagal de portavoz da reserva. Sí, bueno, pero creo que merece moito a pena ver este momento. Escoitamos entón ese fragmento. Señor Sims, le daré unha última oportunidade para hablar. El señor Sims no la quiere. Él no necesita que le etiqueten como merecedor de ser un hombre de ver. ¿Qué coño es esto? ¿Cuál es el lema de este colegio? Muchachos, informad sobre vuestros compañeros. Salvad el culo o de lo contrario os quemaremos en la hoguera. Bien, caballeros. Cuando la porquería se desparrama, algunos corren y otros se quedan. Aquí está Charlie afrontando el fuego y ahí está George escondiéndose en el bolsillo de papaíto. ¿Y qué hacen ustedes? Al, estás bien. Van a recompensar a George y a destruir a Charlie. ¿Ha terminado, señor Slade? No, todavía estoy precalentando. No sé quién estudió aquí. Pero Charlie le va o gorro de David Crockett. Charlie va a llorar. Botell, Charlie, quien sea, su espíritu ha muerto. Si alguna vez lo tuvieron, ha desaparecido. Están construyendo un barco de ratas. Un buque para soplores de élite. Y si creen que están preparando a estos pececillos para ser hombres, piénsenlo dos veces. Porque yo digo que están matando el mismo espíritu que esta institución afirma inculcar. ¡Menudo fraude!
¿Qué clase de espectáculo están montando aquí? Cuando el único con clase de todo este acto está sentado a mi lado. Y se lo aseguro, el alma de este chico está intacta. No es negociable, ¿sabe cómo lo sé? Empieza a irse ya. Alguien no. De aquí, y no voy a decir quién, se ofreció a comprarla. Solo que Charlie no la vendía. ¿Está usted desquiciado? ¿Desquiciado? Yo le enseñaré qué es eso. Usted no sabe lo que es estar desquiciado, señor Trash. Se lo enseñaría, pero soy demasiado viejo. Estoy demasiado cansado y jodidamente ciego. Si yo fuera el hombre que era hace 5 años, usaría unas llamas contra este lugar. Había un cego en Vigo que tenía la misma mala hostia. ¿Con quién coño cree que está hablando? Sí, luego también había un que cantaba. He vivido mucho, ¿sabe? Hubo un tiempo en que podía ver... Y le aseguro que he visto a chicos como estos, más jóvenes incluso, con los brazos arrancados, con las piernas destrozadas. Pero ¿dónde hay una? No hay ahí está. Nada como la versión siempre... de un espíritu amputado. No hay... O rapaz mira para él como que ve a un pai borracho. Mira en esta óptica. No, tengo una cara de cállate ya, por Dios. Sí. Oh, papá, estás me dejando en ridículo diante de los meus amigos, por favor. De feito, esta pica es de decir yo, Suiz. A ver, que un poco culpable sí que son. No lo conozco, no sé quién es. No, pero está por sexto, sí, ya gente. Como el nombre, como non ve, como el Pache, como el Pache non ve, está diciendo. A ver, era moi comentada que a cara do actor este era un poquiño como lentita de más. Crío Donnell, que ya hizo un Robin un poquiño de coller con pinzas, aquí era un poco como un niño te falta un hervor. O sea, o mellor papel era cando atropelaba un tren en tomates verdes fritos. Qué ben morría. Na súa defensa, hai que decir que o rapaz está como cando tires adolescente, estás ca tua pandilla na casa e tal, entra teu pai intentando facerse moderno. Claro. ¡Ey! ¿Qué pasa, colegas? ¿Qué marcha levades, eh? Yo también son yeye, ¿verdad? Ti, por favor, papá, no me lo un poco o tema do doblador, ¿eh? Sí, también. Pero es cierto que para mí o papel, de verdad, con todo cariño digo, pero es terrible. O sea, es una de las peores interpretaciones de cego que he vi. Pareceme que todo es maniqueísmo, caras de ¡buah! De feito, mira, yo no me lembraba de la peli, cuando vi o fragmento estaba montando todo. Non vin cando sentaba, que cando quita as gafas. Entón, vino durante un momento en que estaba a falar, nos primeiros momentos da escena, enteríme de que era cego, cando dixo, coño, estou cego. Ah, que estás cego, vale, moi ben. Unha cousa que eu sempre soñei nesta película é que neste momento, cando Al Pacino empieza a falar, todo o mundo se levantase en silencio e fose marchando. A medida que lo vai soltándose, eu desechando. E quedase el solo ali, porque non sé qué. ¿Escoltaste? Bueno, hola. Bueno, imos con remate con número 1, que o clásico entre os clásicos. Home, por descontado, non podía ser de outro xeito, non podía ser de outra maneira. Tamén compartimos dobrador aquí, non? Polo que parece, se non lembro mal. Creo que sí, que é un tipo moi intenso. Mira, vaille dando por baixo porque os últimos momentos... Pero é esta maravilla. Sí, esta fantasía. Maravilla. Oh, Deus, veis, xa sabía que me soaba a voz, efectivamente. Claro, o que dobla... Claro. Uf, que non teñen nada que ver as voces. Nada que ver. Últimos instantes deste combate entre Rocky e Iván Drago. Rocky 4, a ver, dalle, Pini. Ahí estamos. A mensaxe conciliadora, por favor. Escoitemos unha mensaxe que é capaz de romper fronteiras. Capaz de romper fronteiras. De unir a dúas nacións tradicionalmente enemigas, cunha lógica aplastante que imos escoitar agora. Saí un Gorbachov de AliExpress un pouco. Sí, había Dani, efectivamente había. Ahí va. ¡Marión! Sí. También, o que dicho, dale un micro a Rocky, ¿sabes? Sí. Otro listo. Sí. A ver, ahí está. Aquí ven, aquí atención, ven. Escoitad. Muy de nada listo, ¿eh? En Rusia, la Unión Soviética daquela. Dalle. He venido aquí esta noche y no sabía qué ocurriría. Está traduciendo, ¿vale? A mucha gente que me odiaba. Y no sabía qué pensar sobre eso. Pero supongo que vosotros tampoco me gustabais. Desayuno vodka. Pero durante el combate he visto muchos cambios. Lo que sentíais por mí y lo que yo sentía por vosotros. ¿Eh? Esos cambios llámanse conmoción cerebral. Puede ser, yo creo que sí. Aquí, ¿eh?
Había dos hombres matándose el uno al otro. Sí. Pero dos es mejor que 20 millones. Efectivamente. Las matemáticas no fallan. Lo que intento decir es que si yo puedo cambiar... Я думаю, что каждый тоже изменится. И vosotros también. Вы можете измениться. Todos pueden cambiar. ¡Sí, sí! ¡Bravo! ¡Bravo! Mira Gorbachev ahí hacendado. Gorbachev de hacendado, ¿eh? Slow clap, ¿eh? Ese rollo de empezar el aplauso, ¿sabes? Slow clap clásico. Había de aplaudir Putin, también chu dijo. En que eu sempre bota yo sonriba. Cosa de mi hijo, que está en casa. ¡Feliz papá! Navidad, hijo. Feliz Navidad, porque sí, estaba en Nadal. Pues muy bien. ¿Qué mejor? O fillo está pensando vergüenza. Enorme Santiago Urrialde. No, o fillo. Mamá, ¿cómo lle dixaches con el micro? ¿Qué mejor peche para una sección sí, como esta? ¿Puedes empezar o ano con un discurso mejor que de Rocky en Rocky 4? No, nunca. De feito, Estiven tomando notas para facelo hoxe ás 12:05. O mesmo, ainda que mellor na miña familia empezan a verme raro dicindo que de que falas, pero por qué, papá, con quen peleaches? E por qué? Porque dos personas son mejores que 2 millones. Depende de para qué. ¡Bravo! E o mundo Paquitov. Después de gracias, estas... Dani, por permitirme meter los pies. Gracias a ti por mejorar la sección. No teo pantano. Bueno, basta ya. Ya está bien. Que tenemos muchas cosas. No video podcast. Hay mucha plancha. Dos somos mejores que 2 millones. Después de estas felicitaciones que venen ahora, sí. Tenemos estrella. Sí. Porque este año también sí. Tenía que ter. También. Da Pancholiña 2021. Sí. De Fernando R.K.R. Ya casi 2022, pero ainda de 2021. Deste Nadal. Pero temos moita xente que nos quere felicitar e imos escoitalas. Imos velas. Veña, dai aí, Pini. Hola, como que non? Felicísimo ano 2022 e eu vou brindar para que o ano que ven poida estar outra vez tumbada nese sofá que me encanta dos estudos centrais do como que non, que como todos sabedes está en Silicon Valley. Como que non? Como que non, por fin? ¿Chegaríamos a un ano novo? Pues eu xa pensaba que non. De verdade, porque vaya ano. Vaya dous anos, poderíamos dicir. Pero o importante que pasou é que este vai ser o noso ano. O de todos. E polo menos se non tomaríamoslo con humor, verdade? Porque son moi como que non, eh? Bico grande, feliz ano novo a todos. Hola a todos, somos Rocket Freeze! Estamos aquí para desear un feliz año. Nosotros y los perros, que suenan de fondo. A Carlos Presley y a toda su tropa, a la gente de Como que no en radio, que están como cabras. Y para eso os vamos a cantar una canción fantástica. Lara, danos todo, por favor. En la puerta del sol, como el año que fue, otra vez el champán y las uvas y el alquitrán de alfombra está. ¿Cómo se dice? No me acuerdo. Quiere lo que antaño, como de año en año. 5 minutos más para la cuenta atrás. Me encanta que canten a capela y sea un músico que no canta y está quieto parado, ¿no? Sí. Bueno, pues gracias a Broken Peach. Sí. Gracias a Noelia Rey, a Lucía Rodríguez. ¿Eran Broken Peach? Eran Broken Peach. Que eran las Tanxugueiras. No. Tanxugueiras este ano non, pero para o ano. Traballámoslo. Sí. A ver, todo o mundo non pode entrar, que temos pouco programa. Tampoco. 3 horas non nos dura nada, ¿no? Bueno, imos coa estrela mundial da Pancholiña de Fernando Requerre. A mí gusta moito que poñas a Broken Peach cantando que flipas antes miña. A verdade é que ben, pero non estaba, que... non pensei nisto, que podería, pero non foi como, como propósito de ano novo, non temos o de mellorar o galego, non, Fernando? No. Vale, perfecto. Xa, mellor. Eu saquei un 9 en selectividade, pero xa. Eu falo galego pero, que ensina pero, a que se ensina. Pero puntuouche Steven Seagal, non? Porque os outros dixeron, non? O Rocky dixo, un 9 é mellor que 9. Como representante do profesorado. Fer, estou nervioso. Bueno, pola Pancholiña, eh. Dalle porque temos moita pancha. Este ano, plantexeime facer a Pancholiña. Dixen, que é o que une
a todas as casas no Nadal realmente, porque hai un, o Reis Magos, o Santa Claus, aí hai, hai toqueciños, Belén, árbore, decoración, etcétera, led. Eu dixen, o que une a todas as familias é a comida. Sí. Entón, quixen lle dedicar. Dedicache de tempo é moito a pensar isto, verdad, Fernando? Entonces aí, Pepe, que temos pouco tempo, non enredes máis. A comer e a beber. Non, por nada, porque se o cortamos moito, logo costalle volver coller o fío. E tardamos máis. A comer e a beber no Nadal. Claro. Cunha, vou, mira, un neoloxismo. Que boa explicación, Fernando. Carlos, ahora podrías aproveitar. Tocó, que tocoume a sección de Carlos. É que no, no. Non todos somos iguais. Bueno, miña irmá dixo que fixera unha rapxoliña, que sí. Gustoume un pouco rapxoliña. Aquí vamos, imos alo. Veña, dalle, Pini, veña. Yo. Toda comida do Nadal. Ya. Dame o teu ron, dame o teu turrón. Ponme champaña e un par de orellóns. Un poquinho licor para o rei Melchor. Unhas gambas pequeniñas, eu non quero gambón. Chega o Nadal, dieta continental. Cenar como un cabalo, tolo sen parar. Comer ata reventar. Don't stop, mamá. Uvas para rematar, son 12 na máis. Intoxicación polas ostras. Mayonesa no marisco, moito máis risco. Mira unha perlita, que sorte rapaz. Isto é o Nadal con máis hip hop. Mete tripa preta pantalón, lon. Chega o postre, solta un botón, ton. 25 de decembro, fum. A pillalo xeos para dron. A miña boa facendo a carne, tráeme da blanquita. A miña favorita, meus deus, pero que rica. Chega despois dos bois. Unha experiencia románica apostólica. Dame o teu ron, dame o teu turrón. Ponme champaña e un par de orellóns. Un poquito licor para o rei Melchor. Unhas gambas pequeniñas e non quero gambón. O fillo de la viuda chegou dende Virginias. Tiña un almendro e saltou su charco. Pero caeu e picouse. Seguro que se picou? Seguro? Picó. Ante un xixona, non sei como metelo. Probei 1808 formas de facelo. Pero chegou o lobo e metime la casa con min todos os que había. Fixo prometelo. Dentro boas nécoras, fora malas pecoras. Colle esa mesiña tan chula e me da decoras. Que ricos eses bobóns de bolas. Apurade que son as uvas en 2 horas. O que sobra comeiro mañán. Outro e outro, kilos e kilos. Os luns, o ximnasio, ensaladas secas. Pero hoxe hai que devorar todo. E senón mañán, empanada e croquetas. Dame o teu ron, dame o teu turrón. Ponme a champaña e par de orellóns. Un poquinho licor para o rei Melchor. Unhas gambas pequeniñas, eu non quero gambón. Pero hai un producto imprescindible no Nadal. Mellor que o turrón, o lucón e o champán. Valo lamentar, non o podes olvidar. Que falte de todo, pero que non me falte o Almax. Cura indigestión, no resaca e o estómago. É milagroso, portentoso, como truco de mago. Eu son un tipo moi prespisor e o tomo antes para que non me faga dano. Noite boa e fin de ano. Almax para y alma. Almas para y alma. Almas para y alma. Almas para y alma. RQR na casa, Pini del plástico. Yeah. Oh, 2021. Bravo. Xoliña 2021/22. Como que non na casa. Quiero decir que Fernando é o Fernando León de Aranoa das Panxoliñas. Quiero decir que momento social nos acaba de dar. Sí, ¿no? señor. Un aplauso forte de verdade para Fernando. Un rapsoda. Bravo. Sí, iso non o meteu. Moi costumbrista de máis. Non, estaba falando de outra cosa. Veña, non pode... Bueno, non me podo... Non me botes máis flores, Carlos. Porque córtame, chega un momento que a ti che gusta moito e que lle gusta moito a parte do equipo que eu tanto odio. Non o que a sección, senón no, cando vos poñedes pesados. Pero hoxe xogamos coas Izquierdo Sisters o concurso 5. ¿Qué? ¡Bravo! ¡Como que non presenta o concurso 5! ¡Las Izquierdo Sisters! ¡Bravo! ¡Bravo!
Veña. Bueno, hoxe xogamos o concurso 5G, xogamos con Marita e con Lucía Veiga, Marita Martínez, as Izquierdo Sisters, pero imos facer primeiro a primeira proba, que a reviravolta na que temos que acumular puntos, vale? E de xogar por primeira vez, porque especial fin de ano, entón non pasa nada, imos facer que a parella xogue. Pero na primeira proba tedes que designar a unha participante, porque claro, se, as dúas claro. Sería unha tolería. No, claro, no pode ser. Entón, anarquía. Unha das dúas vai ser máis doada é para facilitarlles a elas tamén que o vale, fagan claro. Mellor, porque entre dúas se teñen moi pouco tempo. A reviravolta é unha batería de preguntas que hai que contestar mal en 30 segundos. Hai que contestar mal, pero con xeito. Dicir, se che pregunto como me chamo, podes dicir Paquita, pero non podes dicir teléfono, porque iso non ten sentido, vale? O conto é ese, de que corre ao xersei de Marita, vermello, pero non micrófono. Correcto? Sí. Cal das dúas queres xogar? Veña, designade. Veña, Lucía, tocouche sí. por falar. Importante, se non sabes unha, vale, se ves que te quedas atrancada, di algo, tira pa diante, porque nos... Imos contabilizar as que puntúen soamente, pero non paramos de facer preguntas. Aproveita moito os 30 segundos. Pini, que escoitemos ben o que ven sendo o cronómetro. Alejandro Martínez, Pini, preparado. Lucía Veiga, preparada. Uh-huh. A reviravolta. Comeza xa. De que cor é unha folla de maceira? Amarela. A Garda Civil viste de verde? Nunca. En que provincia está Vigo? En Ourense. ¿Y a Coruña? En Zamora. ¿Cantas provincias ten Galicia? 33. Dime a capital de España. Alicante. ¿Y a capital de Francia? Berna. ¿Qué profesión tiña Alain Delon? Era pirata. Dime una ciudad de francesa. Tokio. ¿Francia está en América? Por supuesto. ¿Quién es el presidente de los Estados Unidos? Mi padre. ¿O Pentágono está en Washington? ¡Sí! ¡No! ¡Está en Washington! ¡Sí! ¡Está errónea! ¡Pero un aplauso fuerte para María Lucía Veiga! ¡Entrame, entrame, entrame! ¡Entrame, Lucía grande! ¡Pero qué foi ese pe! ¡Dos, tres! Pero que... non sei se Lucía Veiga é filla de Joe Biden. ¡Espera que no! ¡Unha, dúas, tres! ¡Padre! ¡De oito, nove, dez, once! ¡Padre! Es presidente de Catalán. Es que Veiga é o segundo apelido, ¿eh? ¡Claro, claro! ¡Biden Veiga! ¡Biden Veiga! ¡Me voy a historia! Veiga, porque dixeches que sí na última que a formulei dentro do tempo poderías contestar, pero que efectivamente dixeches que vale, o Pentágono está en Washington, e dixeches que sí, eso era correcto, vale. Incorrecto neste caso, pero mira, chegas ao récord, o top, no que está todo o mundo, que son 11 respostas. ¡Muy bien! ¡Muy bien! Veña, e agora sí que xoga desas dúas en equipo, ademais... despois podemos abrir rolda de contactos para o público, coa xente do equipo. Rolda de contactos, sí, moi a favor. Bueno, bueno, despois deste comentario é mellor que metamos a sintonía para que a xente sí. mete. Aposte sí. E sume. Non, non sigas por aí, estamos, dalle, Pini, dalle. Imos xogar apostando. Tedes diante de vos, vale? Unhas cartulinas que teñen 5 puntuacións, 2, 4, 6, 8 e 10 puntos. E unha man teño 6 sobres, cada un deles ten unha temática distinta. E vos ides a escoller un sobre, eu vou vos ler a temática e, dependendo da temática que haxa no sobre, vos apostades unha desas cartulinas. En canto apostedes unha delas, esa puntuación elimínase e quedarían as restantes. Como axuda, nos temos 6 sobres, hai 5 preguntas. Se escoitades unha categoría que non tedes nin idea... Taxidermia. Taxidermia, dixo. De taxidermia non me gusta nada. Desbotaríamos esa e xogaríamos coas restantes. Como sempre digo, non repetimos, vale? Se hai unha de matemáticas, non hai outra de matemáticas, vale? E nada, e con isto imos comezar a xogar con estes 11 puntos que tedes polo momento. Entenderon o maravilloso. Home, que expliquei no que merezo un aplauso. Bravo, gran explicación. Estás igual, Carlos. O propósito de Aninovo xa o clavou, Sí. Unha explicación concisa. Perfecta. Magua que se xa 2021. Bueno, que me quedo... A ver, claro. Bueno, imos a escoller primeiro un dos sobres. Cal queres? Violeta. Vale, este. Vale.
E imos ver a nosa azafata Fran Rodríguez, que sempre nos lee a categoría, hoxe un poquinho longa. Bueno, rapazas, pero vedes que eu que quería facerles un apuntamento ás nosas convidadas e decirles que es que é un concurso perfecto para daltónicos. ¿No? Publicidade de Nadal. ¡Oh! ¡Oh! ¡Bueno! Oh. Así que tenemos concurso temático, ¿eh? ¡Vaite! Oh. Bueno, publicidad de Nadal. Bueno, pues imos para ambientar, ya vos digo, antes de nada, imos apostar. ¿Canto queredes apostar? Ides fuerte, por favor, que os coite oito. La radio. ¡Oito! ¡Oito puntos! ¡Muy bien! ¡Bravo, bravo! ¡Muy bien! ¡Valientes! ¡Oito puntos en xogo! Imos primeiro ver os da radio e desescoitar, se queredes velo esta vez no vídeo podcast. Imos ambientar de que vai o conto desta publicidade de Nadal. Dalle, por favor, Pini, a ese vídeo que temos. Unha cousa moi Dick Tracy. Unhas burbullas. Sí. Un neno cunha botella. Unha bebida especial. Guys, no? You must remember this. A kiss is still a kiss. Oh. A sigh is just a sigh. The fundamental things apply as time goes by. And when two lovers woo, they still say I love you. On that you can rely. The world will always welcome as time goes by. Esta era a parte que todos os artistas estranxeros, esta era Kim Basinger, era un anuncio de Freixenet, para que non nos vimos enganar, do ano 1993. Uh-huh. E agora imos coa pregunta, se vos parece. Ay, a pregunta é, sí, cal destas parellas nunca protagonizaron spot navideño de Freixenet, vale? Nunca. E as opcións son... Don Johnson e Norma Duval. Ana Obregón e Paul Newman. Sharon Stone e Antonio Banderas. Uf. Eso sí. Gabino, Diego e Demi Moore. Bertín e Arevalo. E Ricardo Darín e Michelle Jenner. Se queredes, imos desbotando cousas. As que vos soan. Banderas e... Que te escoitemos ben, porfa, sí, porfa, Marita. Anthony Flags, vale, y Sharon Piedrita. ¿Sí? Eso sí. Ese sí, vale. Ese, por lo tanto, ese es protagonizaron. Tenemos a Don Johnson, Norma Duval, Ana Obregón y Paul Newman, Gabino Diego y Demi Moore, Ricardo Darín y Michelle Jenner. Una soa delas es falsa. Queredes axuda, abrimos incluso mesmo público, se sabe algo, sí, que diga. Creo que Ricardo y Michelle también dos últimos. Sí. Ricardo e Michelle, dito, no, a mí non me soan de nada, Los últimos. Michelle Jenner soname cun gorriño de natación e xa cun... En plan burbulla a natación sincronizada. Sí, pero como máis contemporáneo. Que non recordo se estaba Darín, pero é probable que sí. Don Johnson, ¿sabes? A que menos... Norma Duval, son unha parella tan bizarra. Que a que menos Don Johnson podería me sonar, pero sí. Norma, non. Norma con Paul Newman. No. Obregón con Paul Newman. Obregón con Paul Newman. Eso é interesante. O sea, habría que hacer una camiseta con ese fotograma. Son dos parejas que... Pobre Paul. Obregón, precisamos una... equipo. Yo estuve entre, por decir que falsa, una de esas dos. Ana Obregón, Paul Newman o Don Johnson, Norma Duval. Norma Duval. ¿Queréis que abramos a ver qué piensan o mismo público? Se quiere que sí, puede hablar. Sí, claro. Pero, por ejemplo, no sé, abrimos rolda. ¿Se crees que puedes aportar algo, por ejemplo, Dani Lorenzo? Non, eu o que sei é que Sharon Stone sí que rodou un, sí. E ademais pediu que fora champán, non sí. Cava. Sharon ten un cociente de inteligencia por riba do 136, sí, a veces sí, vale. É o único que podo aportar. Vale. Toca las narices, fai o que Pepe Capelán... Nin idea, non? Estamos peixes. A ver, no, se imos dar pistas falsas... No, claro, eu por exemplo, a min, calquera desas dúas parellas que las queren descartar, a min sonanme as dúas. Porque, por exemplo, Don Johnson, penso na época na de corrupción en Miami, sí, toda esa vaina, pero, claro, aí te tías a ver, o sea... Sónate él, pero no, con él, claro, con Norma... Quer dizer, a miña cabeza está mal, o sea, eu estou mal. E Ana Obregón podenos sonar de fines de ano, claro, de badaladas, pero no tanto como escaso, spot... Eu estou mal, estou maior, estou desorientado, o sea... A ver, Fran Rodríguez.
Eu teño fixadevos que a min o de Don Johnson en Norma Dual non me parece raro e por polo que sexa penso que resulta me familiar. O que non me resulta tan familiar é Ana Obregón e Paul Newman. E Paul Newman, porque Paul Newman era unha figura bastante máis elevada das que habitualmente asistían a. Eu sei que fixo anuncios, ¿no?, de whisky en Xapón, sí, e fixo bastante tema co da alimentación orgánica e toda a historia, pero non me sona que se metera. Tamén digo que de existir esa foto, Ana Obregón ensinaría constantemente. Sí, sí. Podémonos, arriscamos con Ana Obregón e Paul Newman. Veña. Arriscamos, veña. É a primeira, podemos recuperar. Vale, a resposta definitiva, ¿eh? Ana Obregón e Paul Newman. Pois é correcta, sí, señor. De feito, Ana Obregón protagonizou un anuncio con Plácido Domingo no 84 e Paul Newman sí que protagonizou un anuncio de Freixenet, pero foi só en solitario despois de Acordo Diñeiro, creo que foi. E foi no 1989. Sí. Don Johnson e Norma Duval no 91, Sharon Stone e Antonio Banderas no 92, Gabino Diego e Devin Moore no 2005, efectivamente, como ben dicía Lucía, Ricardo Darín e Michelle Jenner no 2017. Veña, que temos a primeira, son 8 puntos, 19. Ten máis sentido Paul Newman só. Vale. Lucía é moi listirma. Bueno, imos coa seguinte, veña, que en que irá que escolla. Elixe Cor Mari. A negra, por suposto. A negra, por suposto. Pois imos ver... Fran Rodríguez. Música. Música. Zac. Pois, aquí, a ver. ¿Cómo te ves, Mari? Yo música, música nula. Yo soy... Puedes desbotar, ¿Ti sabes máis que a mí? Música, si temos sorte, y música de Nadal, o mellor, veña, un... Cuatro. Un 4, veña. Un 4. Muy bien, muy vale, bien. Vale, veña, Pini, pois imos escoitar a ver qué nos ofrece. Aquí axuda Pini. Sí, Pini sabe moito de música. Hicimos escuchar, dale ahí, Pini. Por 4 puntos, a pregunta é quen interpreta esta canción? Michael Jackson. E os Jackson 5. E os Jackson 5. A resposta é? Os Jackson 5 con Michael Jackson. Os Jackson 5. Sí. Os Jackson 5 é correcto, sí, señor. As Izquierdo Sister, bravo. 23 puntos, sí, bueno, claro, pero vamos, que valíos ya son fais, sí. Porque luego estive no sé Michael Jackson, pero os originais sí, claro, eran claro, con Michael Jackson. Sí. Pues muy bien, pues tenemos aquí ya 23 puntos, todo de cara en este concurso para las Izquierdo Sisters. Tenemos otra respuesta, otra pregunta aguardando. Amarelo. Naranja no. Fran Rodríguez. Badaladas. Imos escoitar, Pini. Temos aí un. Poden descargar. Podemos apostar. Apostar ou que? Ides apostar ou. Eu creía que xogades. Desbotamos ou apostamos ou menos? Eu ou menos, Hombre, desbotar non. Que o xeo 31. Desbotar badaladas. Non, es que eu a RQR gáfame todos os conciertos, concursos, todos os que estuve. O sea, dos puntos, entón. Veña, dos. Non, vale. Non sei por qué, esta me parece trampa. Achégate ben o micro, Marita, que senón non te escoitamos, vale? Porfa. Vale. dos puntos e escoitamos entón, sí, Pini, este momento. Lo primero que va a suceder. La bola metalizada baja con este repiqueteo de campanas. Por cierto, esa operación se hace manualmente. Eso es el primer aviso, el aviso previo de que 1900... ha acabado. Ah, amigo. Unos 7 segundos después, que es lo que tarda en bajar la bola, comenzarán los 4 cuartos de las dos campanadas laterales. Estos son los 4 cuartos. Un poco tarde, Marisa. Adiós. Bueno, veña, que recordamos os cuartos foron despois de foron antes do que ela dixo. A pregunta é, en que ano entrábamos? Cando correu este sonado erro de Marisa Naranjo? As opcións son 1988,
1991. Pepe Capelán está co dedo asintindo asistindo tamén. Claro. Eu estaba duvidando entre 89 e 90. No. No, ¿en qué ano entrábamos, no, vale? Entrábamos. Sí, calculando a edade que tiña eu. Pepe se me llamou moi Pepe está, seguro, parece que moi seguro. Moi seguro, sí. Moi seguro, sí. Bueno, pois eran dous puntiños. Podemos... Sí, ti que dis? Estuve entre 90 e 91. Pois daquela o que compartimos os tres é o 90. Pois pues 90. Pois pues o 90, Carlos. O 90 é correcto, sí, señor. ¡Bravo! ¡Bravo! Teño que seguir tomando esa medicación. Esa gloria taurina. 25 aquí. Puntos. Pepe, yes. Capelán, a tercera. Quedan tres preguntas, pocos minutos. Claro. Hay que ir bulindo. Mira, o sea, casi llega aún. O azul. O azul pini, da Radio Galega. Que si no nos quitamos, la un poquillo. Ahí estamos. O azul da Radio Galega. Sí. Ahí estamos. ¿Cantos puntos? Ah, no, primero que te des que no, ¿no? ¿Cómo estabas, Carlos? Vale. Pero el resto mal, ¿eh? Menos mal que sabemos de otras veces. Que Nadal digo. Internacional. Podedes desbotar. Ainda tenés la opción de desbotar una. Digo, por si no vos gusta, quedan dos más aquí. ¿Quieres desbotar, coñemos la rosa, parece? Veña, Nadal veña. Internacional no te gusta. No. Foro, fora. Desbota. Desbota el corazón. Cine. ¡Yas! Bueno, a ver si no la pifiamos. Van Def. Imos escoitar. Dez puntos. Veña, 10 puntos. Vou una cagar ahí, pero vou una cagar. Veña, 10 puntos. Imos escoitar isto, Pini, veña. Dani Paquito. Un poquinho, dale ahí, veña. Imos aló. Isto que escoitamos, non vos preocupedes, porque a banda sonora de Die Hard. No. Ah, vale. Esa era de Armaleta. A Xungla de Cristal, sí. Protagonizada por Bruce Willis, unha das películas. Sí, que por certo que ten un irmán que sempre vai moi perfumado. Sí, sí. Kevin Willis. Venga, a sección de Pepe. Wow. Atentos, que queda pouco tempo, Veña. Ordena por orde cronolóxica as estreas en Estados Unidos destas películas navideñas. Isto non é de cine, isto é de... Vale. A ver. As opcións son Mi gran noche, sí. As fantasmas atacan o xefe, sí. Y en Nochebuena se armó el Belén, A xungla de cristal. Esas son as catro opcións que temos. ¿Puedes repetir? ¿Podemos repetir? Sí. Mi gran noche, sí. As fantasmas atacan o xefe, sí. Y en Nochebuena se armó el Belén, sí. A xungla de cristal. Esas son as catro. Hay que ordenalas de máis antiga a máis moderna. A máis moderna sería Mi gran noche, entendemos que a... Entendo, sí, que a deles da iglesia. Sí, sí, claro, correcto, sí. Mi gran noche, sí. Entonces sería máis moderna. Moderna. A última sería Mi gran noche, segundo vos. Sí, sí. Y creo que se armó el Belén es Paco Martínez Soria. Ou Bud Spencer e tres. Que te escoitemos. Ah. No, y en Nochebuena, esa de Paco Martínez Soria es Se armó el Belén, claro. Esta es de Bud Spencer e tres. Ah, okay, perdón. Pero esa es muy moderna, las últimas que les hicieron juntos. Serán a última. 94, a última. Eu diría que 90. As fantasmas atacan o xefe, eu poñería despois de esa, de Bud Spencer e Terence Hill. Antes. As fantasmas atacan o xefe. Eu a dúbida a teño entre Jungla de Cristal e os fantasmas atacan o xefe. E diría, pero non vos fieres moito, que Jungla de Cristal, as fantasmas atacan o xefe. Eu creo que tamén. Hai que responder rápido, porque non temos tempo. Pois consensuado. Jungla de Cristal. Fran. Oye, Fran sabe máis que eu. Non temos tempo, Fran. Hai que dar unha resposta. Estaban seguras. Fran. Veña, no, fantasmas, jungla. E se armó. Eu de cine non teño ni idea. Mi gran noche. Temos que acabar xa. Resposta, quedemos unha pregunta máis. Co que queirades, pero xa. Temos que dicir, cale, entón. Fantasmas, xungla, Belén. Noche. Non é correcto. Jungla. Para que cambiades? Para que cambiades? Estaba ben o que dixerades ao principio. Sinto. Ay, estaba ben o que dixo Dani, dixen quietos, ia dicilo, pero non temos tempo. Veña, última pregunta e 6 puntos. Perdón. Nada, non pasa nada. Imos, veña. Me consultaste, ¿sabes? Deportes. Deportes e temos que responder en breve. Aparte, algo que lle gusta moito a Lucía Veiga, fatal, que xa mo dixe. En que país vais a celebrar a clásica competición 4 trampolins de salto de esquí mañá, día 1 de xaneiro de 2022? O país en que se celebra os saltos de esquí que... Jamaica.
Veña. ¿En qué país? No sé si sabe Pini. Ahí o Gosling. ¿Noruega o Finlandia? Finlandia. Están pensando, precisamos una respuesta. Chámase a pista Garmisch Partenkirchen. Ah, ben, con Garmisch Partenkirchen. Pero claro. Espera unha pregunta, queres decir que en cada ano é un sitio non, distinto? O día 1 sempre adoitan facela no mesmo país. Fana entre dous países habitualmente, pero cambian o día, creo que 2 e 3, pero do 31. Saltan un país e caen noutro. Sí, caen noutro. Sí. O Austria ou Suiza. A do 31 normalmente, o día 1 e o 1 fan no mesmo país. Sempre no mesmo. Como se chama a pista? Garmisch. A pista realmente, ese lugar es Partenkirchen. Partenkirchen me suena a Gelsenkirchen. No, alemán. Alemán. Y eso suena alemán porque era un que llegó con Deport. Alemán, sí. O no, Gelsenkirchen. No, era. Precisamos una respuesta, no tenemos tiempo. Estadio, no tenemos estadio de Borussia. O el estadio Borussia. ¿Alemán? Sí, alemán. Alemán. País. Hay moita neve. No, sí. Pues es correcto porque Alemania sí. Elevan 31 puntos a izquierdo, Sister. ¡Bravo! Non vos marchedes, que non marche ninguén, que temos a última hora, pero xa que falamos das fantasmas que atacan o xefe, imos escoitar unha das miñas cancións favoritas do Nadal, que está interpretada por Annie Lennox, non me acordo do chico. Agora consulto. Agora consulto, xa me si, pero é o que pechaba a película, non era outro. Put a little love in your heart. Voltamos en nada despois do informativo e no podcast Non vos marchedes, que vimos despois desta canción. ¡Dale, Pini! Ahorita nomás, aquí estoy celebrando fin de año en otra franja horaria. ¡Pínchele, güey! Quiero mandar un saludo bien arrecho para toda esa gente que escoito como que no. ¡Feliz 2022! ¡Celebralo fuerte! ¡Claro que sí! ¡Con tequilita! ¡Oh, claro! ¡Arde yo! ¡Ay, se carballera! ¡Dadelle! ¡Vicos! ¡Yeji! ¡María! ¡Hola, compañeros de metal! Son Rocío Barrio. Quero desexarvos a todos os membros do equipo do programa, pero sobre todo a súa audiencia, aos seus ointes, un feliz 2022. Que acabe este ano xa, por favor, que veña un ano novo que nos compense. Onde están os alegres anos 20? Nada, equipo, só darvos as gracias a vos por seguir aí ao pé do cañón, seguir sendo irreverentes, facéndonos rir, que boa falta fai. É que o ano novo nos traía moita saúde, sobre todo, pero tamén moito presuposto, non? Vémonos, a ver cando nos vemos, dixo eu. Un bico grande para todos e feliz ano. Hola, que pasa? Aquí Sergio Pazos, e está unha mensaxe para todos os ointes de como que non, vale? Así que feliz ano novo. Feliz ano novo. A verdade é que soa bastante raro. Como que non? Como que non? Feliz ano novo, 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 feliz ano novo. Pois aí está. Aí está, por certo, grazas aos tres, a Osvaldo Digón, a Rocío Barrio e a Sergio Pazos por mandarnos saúdos. Era Al Green o que cantaba con Annie Lennox a canción de Puta Little Love. Sí, o que robou o Nadal. Ese, efectivamente. Al Green. Al Green. Solamente pode ir a mellor, amigos, despois disto. Estamos na terceira hora do especial fin de ano do Como que non, pechando 2021 sí. Na Radio Galega Quase Izquierdo, Sisters Lucía Veiga e Marita Martínez. E oxe que estamos dando ya volta, estamos como sí. Collendo os dados cun cubilete. Xogando a ser deuses, Carlos. Sí. Remexendo sí. Todo. Sacando sin doble, por exemplo, tamén. Imos a abrir o Museo Mutante. Uy, anda. Pero que toca a mí. No. Pero Pini non aguántate firme. Dixeches abrir. Hold on, Pini, hold on. Non, pecha cancela. Cerral, abril, cerral. Abrimos agora porque teño que dicir que non vai abrir Fran Rodríguez. Non, o Museo Mutante de hoxe. Pepe Capela. No. Vai abrir, no, ti tampouco. Dani Lorenzo. Dani Lorenzo,
abrimos o Museo Mutante. Moi boas tardes. Bueno, por si alguén non sabe de que vai a sección, resulta que Fran Rodríguez é un gran coleccionista, ten moitísima trangallada na casa, trangallada da que nos gusta. Bueno, hai que xente que lle chama coleccionismo, xente que lle chama pues, Diógenes. Diógenes. Pero tampouco... E ten moita figura de acción, moitas figuras, moitas... E sempre nos trae un anaquiño, pois cada certos programas abrimos o Museo Mutante e traenos unha peza. Pero como hoxe estamos cambiando o titular das seccións, Dani Lorenzo foi o que lle tocou en sorte abrir este museo. E que nos trae, Dani? Que sorpresa, porque non sabía que tiña que traer nada, menos mal que un ensayo de casas en a miña caixa de cousas. Es como José Luis Moreno. Exacto, exacto. Pero pues cuidado que José Luis Moreno despedía a xente cos muñecos. Sí, certo, certo. Eu quero advertir de que normalmente o Museo Mutante é o Louvre, eu traio o Museo de Cera de Madrid, un pouco. Un pouco, pero ven, imos intentalo, Eu que conste que son moi fan do Museo de Cera e que fun fai 3 anos a velo porque facía moito tempo que non o miraba e que vamos. A mí a que máis me gusta é a figura de Fernando Alonso. Bueno, a mí gustaba moito cando fun ao Museo de Cera que acababa de separarse Marichalar e o tiñan con dos toureiros. Polos cornos, o mellor. Isto pode ser un problema pa renovación. Pero espera, Carlos, un momento. Bueno, porque sería moito peor. Esto é como pegarse un tiro no pé, como fixo Froilán, o mellor. Sí, vale. Pero esa foi a primeira fase de deshacerse de Marichalar, porque existen unhas fotografías, e xuro que existen unhas fotografías, dun tipo cunha carretilla o boneco de Marichalar que lle saen os pés tapado cunha sábana e o están sacando do museo, que xa non está. Xa non está. Expulsado do propio Museo de Cera de Madrid. Sí. Eu, cando fun a primeira vez, dixen, será estaba buscando edificios. Resulta que era Cleofás, as galerías Cleofás. Digo, pero que me estás contando? Bueno, dale. Hoxe trouxen, en primeiro lugar, un souvenir. Souvenir. A categoría está subindo rápidamente. Qué francófilo. Estiven dudando entre una camisola que puña alguien que estivo en Benidorm, lembrouse de min, mercoume esta camisa, pero traio un souvenir de otro sitio. O souvenir es ni más ni menos que de Monument Valley. Porque eu fixen un road trip, un viaxe por carreteira por Estados Unidos, e a miña muller, que é unha santa, consentiume que gastáramos un día facendo 5 horas de coche de ida e 5 de volta tan só para estar en Monument Valley, porque os que somos cinéfilos, o Wester gustanos moito e John Ford gustanos moito. Entón, estivemos en Monument Valley e eu merqueime, dá un pouco de vergoña, verdade? Pero merqueime unha estrela de sheriff. Qué maravilla. De Monument Valley. Esa é a túa cámara, podes amosala ben que se vexa. Exacto, entón aquí está, pon Sheriff Daniel, claro, Monument Valley. Porque claro. Entón, bueno, Trousena, o sea, por ejemplo, si charro, Mosala, si un charro, bueno, claro, para mí no vale, porque claro, me claro, chamo claro, Daniel, claro, o sea, esto no vale. Estás imbuíndote, sí, señor. Perdón, no. A ver, ven. O si estás no día, o si estás ahí. Vale, no vale. Completo con dúas cosiñas, a segunda que traio é unha baralla de cartas de Bud Spencer e Terence Hill. Ahí me ganas. Entón, cremita. Baralla de póker, pois as figuras son de Bud Spencer e Terence Hill. O as, o tres, o rei, o cabalo, a sota, todo eso. O Joker e Terence Hill facendo parvo en Chamaban o Trinidade. Qué bárbaro. Ben, pois para un fan de Bud Spencer e Terence Hill, isto é... Isto é a tope, isto é top. Claro, é tocar, que barba. Estás facendo un museo moi bo, Sí, sí, moi ben, moi ben. Estou fascinado con esta estrela, Sí. Por último, xa que estamos nestas datas de Nadal, hai 20 anos eu merquei unha figura da colección, por certo, teño aquí anotada, Movie Maniacs de McFarlane. Maravilloso. Movie Maniacs de McFarlane. Da miña película de Nadal favorita. ¿Qué? Que non é outra que Eduardo Manos Tijeras. ¡Oh! Maravilla. ¡Oh! Maravilla. Entón, eu teño esta figura de Eduardo Manos Tesoiras, poderíamos decir en galego, que completamente articulada, ten moitísimo detalle no pelo, no, na vestimenta,
As tesoiras móvense individualmente, é realmente unha xoia, ten un único inconveniente que é que Bueno, es como cuando tomaba os grolos con Alan Arkin, una película que que como que claro, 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 que pero teño moitísimo, moitísimo cariño por esta película de Tim Burton, que una, xa o digo, das miñas favoritas. Non podía deixar pasar a oportunidade de mercar a figura, que bueno, é realmente que xa ten anos, xa é unha auténtica xoia ese Eduardo Manos Tixeras. Mira, voulle facer Dani un primeiro plano se temos a Estrela, que non teña aquí a cámara e agora pasei todo a Estrela tamén, anda Estrela por aí que non claro, así poden velo no video podcast e claro. Vedes estes tesouros que nos trouxo Dani Lorenzo, Dani Pakitov, que merece un fortísimo aplauso, sí, claro, por ter compartido parte do seu museo particular, ese museo Pakitov, hoxe o Museo Mutante, douche un 10.5 por esta sección, moi ben. Eu viña un pouco preocupado, pero que sí, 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 impresionante. Estou sacando mentres fala Dani, estou sacando planos baralla, das, ¿no?, da baralla que xa teño. Sí. Mira, Lucía Veiga neste sintes pousando con Eduardo, sí, Manos Tesoiras, aí está. Eduardo, sí, Manos Tesoiras é moi moi realista, está moi ben as faccións, sí, de Johnny Depp. Claro, claro, ti preguntas de Eduardo Manos Tesoiras, sairemos pronto dista, e el di, "Bueno, hai que consultar cos expertos, é realista." El non di, "No, sí, sí, el é realista." Mira, dicir que foi un ano moi especial na colección de Movie Maniacs, que foi a primeira colección de bonecos relacionados con películas de terror e tal. Foi un ano moi especial porque efectivamente sacaron este boneco, sacaron unha liña tamén de Sleepy Hollow. Foi un ano, sí, moi moi bartoniano nesta colección, que é absolutamente fantástica, fantástica, sí, sí. Mira, digo que ese último comentario de Pepe Capelán é o mellor preámbulo a sección que lle tocou en sorte, que non é outra, non, que o camaleón. Oh, ¡no! ¡Oh! ¡Sube, Opini! ¡Aplauso para mí! ¡Bravo, bravo! Estaba debeciendo por este momento. Camaleona, camaleón, dormindo como un león. Pepe Capelán está na casa, camaleón. Vinio plástico. Muy bien, bueno. Claro que sí, Carlos. Te digo. Estaba debeciendo porque chegas este momento. Che debecía moito por esta sección. Ven, como homaxe que quero facer a Fernando RQR. Vou a facer unha... Tienes me permitir, porque estamos en Nadal. Eu estoy pensando. Perdón. No, perdón. Pero, a ver, para. Bueno, a mí me interrumpides siempre, ¿qué pasa? No tenemos tiempo. No, báixame el micro, Pini, báixame el micro. ¿Qué pasó, Fernando? Claro que sí. Aplauso para mí otra vez. Pero, ¿qué va a hacer? Estoy pensando en la casa. Quería traer unas cartuliñas, pero después dije no. Entón, vou facer unha canción de Nadal, unha panxoliña, que penso que a mellor... E isto, atención, porque eu digo dende o corazón, o respeto e a admiración que lle teño a Fernando Riquerre. Sei. A mellor panxoliña da historia. E tivemos a sorte de gozala aquí en este programa. Claro que sí, aplauso para Fernando Riquerre. Eu tamén che aplaudote. Eu che aplaudote. E esta che a conocedes, eh? Che a coñecedes de verdade. Así que me gustaría que che cantarades comigo. Vou facer como fai el. Vou poñer de pé. Vas poñerte de pé. Espera que non me estaba. Espera. Sí, acá, sí. Vai facer plano. No, dai, hai que facer plano, claro. Vou poñer os cascos. Ay. Vale. A ver se che. Claro.
E trouxe un folio ca letra. Como Fernando Requere. Pero eu, como son máis amigo do medio ambiente, son half ambient friendly, ¿sí? Fixera polas dúas caras, vale? Ah, moi ben. Non como el que trae tres folios, vale, que me lo falte, Fernando. Steven Seagal approves. No, mira, sí. Vale, estou pensando, como non saio no plan, vou a facer sentado, vale? Bueno, vale. Pero digo, porque estou vendo o plan, estou ollando, cheollando o plan naquela cámara. Entón, esta, che a sabedes todas, vale? Así que, vamos a cantar Dalle Pini. Sube. Sí, Pepe Capelán, featuring Fernando RQR, yeah. 2021 Nadal, temporada 5G, no, como que non? Se eu digo gústame, ti dis Nadal, gústame. Nadal. Gústame. Nadal. Se eu digo gústame, ti dis Nadal, gústame. Nadal. Gústame. Nadal. Gústame Nadal como un chino na piscina. Gústame Nadal como un chino na piscina. Gústame Nadal como un chino na piscina. Na piscina. A min o de Nadal traseme moi ben. O que fago é saltar do trampolín tamén. Tites a túa boa cociñando coa becren. Eu mataría a Rudolf por ser Michael Phelps. A súa non me prestan a champaña, dame alerxa. Eu son feliz en traxe de baño. Todas esas luces provocan epilepsia. Inda por riba fai un frío de carallo. Gústame Nadal como un chino na piscina. Gústame Nadal como un chino na piscina. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. ¡Ah! Coa raqueta. A min ese Nadal gústame moitísimo. A ti vai che máis o turrón ese durísimo. Cada ano sona a mesma panxoliña. Drive coa dereita que peta na liña. Prefiro as de tenis que as bolas de Nadal, porque son moi oteras e por riba botan mal. Pero si falamos de bolas e falando fatal, ninguén ten máis bolas que Rafa Nadal. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. No! Coa raqueta. Se eu digo gústame, ti dis Nadal. Gústame Nadal. Gústame Nadal. Se eu digo gústame, ti dis Nadal. Gústame Nadal. Gústame Nadal. Se eu digo Pepe K, ti dis Pelán. Pepe Capelán. Pepe Capelán. Se eu digo Pepe K, ti dis Pelán. Pepe Capelán. Pepe Capelán. Gústame Nadal como un chino na piscina. A ti as estrelas e as bolas con purpurina. Gústame Nadal cando xoga coa raqueta. Tío, un de Xaneiro volves facendo a croqueta. Yo. Gústame esa festa que se fai de disfrazarse en febreiro, o car Nadal. Gústame untar nocilla nunha reba Nadal de pan. Gústame a empan Nadal de chocos de Redondelal. E gústame tamén ver unha ma Nadal de porcos. Aquí estivo Pepe Capelán representando a Fernando RQR. ¡Bravo! ¡Bravo! ¿Cómo que non? ¡Pinio plástico! ¡Claro que sí! ¡Drop the mic! ¡Aplauso para mí! Eu xa prometín que íbamos pasar ben e a xente mellor non me creu. Estaba errada. Bueno, quedan, mira, solamente levamos 15 minutiños, 16 de que programa, de que programa, vale? A parte do informativo, pero precisamos o tempo. Imos escoitar na radio, no video podcast podedes velas as felicitacións, última quenda de felicitacións. Solo vou decir, cansa moito facer de Fernando Requere. Cansa moito. A ver, el foi deportista profesional, sí, claro. Entendes? Eso, hai unha preparación. Claro que sí, Carlos. Bueno, é o momento de que poñamos as derradeiras felicitacións de Ano Novo da xente amiga do Como Que Non. Dalle aí, Pini, veña. Adina e yo estamos contentos e nos llenas de orgullo e satisfacción. Felicitar el año a toda esta gente buena de... ¿Cómo que no? A CDG, JDG... Bueno, ahora un poco en serio. Muy feliz año para todos. Muy boas festas, de verdad. Agardo que pasades muy bien. Gracias, o equipazo de ¿Cómo que no? Con Carlos o Fronte. Y a todos, un aperta enorme y un bico
desde un admirador amigo, un esclavo, un siervo de cómo que no, cómo que no. Quiero mandar una felicitación de Navidad muy, muy amorosa y muy especial para el programa Cómo que no. Un saludo a Carlos Tresandi y que el año que viene, ¿qué deseo? Que no haya pandemia. Fuera virus, fuera virus, fuera, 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 fuera. ¡Mua! Hola, ¿qué tal? Carlos Tresandi y resto de equipo e audiencia do Como Que Non. Son Alex Fidalgo do podcast Lo Que Tú Digas. Só quería desexarvos a todos unhas felices festas e un maravilloso ano 2022, no que espero que me toque voltar a pasar con vos no Como Que Non outra velada maravillosa, como fixen xa en dúas ocasións. Nada máis, un bico enorme a todos. Chao. Hola, Carliños. Estoume preparando xa para ir para a Radio Galega e facer o programa de fin de ano. E que agora non se pode comezar un ano sen min, está claro. Mándoche moitos bicos a ti e a todos os ointes dese programón no que vou quedar de primeira no concurso. Ou non, se hai alguén que me gañe. Ay, pero qué guapa estoy con este filtro. Estoy guapísima. Queridos amigos, a ver cuando volvemos a celebrar una Navidad tan divertida como la que compartí con vosotros. Pero bueno, no pasa nada. La distancia no implica que no haya la misma calidez y los mismos buenos deseos. Seguro que os lo estáis pasando como los enanos, porque sois los reyes para hacer eso. Solo os quiero mandar un mensaje enorme a todos vosotros, a todos vuestros oyentes. Que el año que viene sea maravilloso, que pasemos una buena Navidad dentro de lo que cabe y que podamos seguir compartiendo lo más pronto posible buenos ratos juntos. Un abrazo inmenso de nuevo y mucho amor. Gloria Serra, Gloria, Gloria Serra, Gloria Serra, Gloria, Gloria Serra. Vaya programa tal e como pensara. Sabía que iba a pasar iso. Grazas a Gloria Serra, a Alberto Cuña, a María José Rodríguez, Silvia Fominalla, a Alex Fidalgo. Alex Fidalgo, grazas a todos os que tomastes un anaquiño de tempo para felicitar as festas, non solamente a nós, senón a todos os ointes. E agora temos unha sección moi especial e temos moito programa aínda por diante e non nos vai chegar, xa por amigo. Porque sempre facemos uns todólogos nesta 5G, que é un... Bueno, habitualmente o que facemos é coller da caixa un tema que nos propoñen, facemos un debate, unha jam session así improvisada, pero sobre o que nos toque. Pero hoxe, como era un día tan especial, pois ximos facer uns todólogos distintos. E nos poñen a sintonía e explicamos, parece che, Piri, por ser canónicos, como di Pepe Capelán. Dalle, dalle, dalle. Ven. Pois uns tobólogos moi especiais porque hoxe pedimos aos nosos compañeiros, aos meus compañeiros, enorme equipo. Nunca pido aplauso para o equipo. E hoxe é un bo día porque hai público e teño a sorte de contar co, digo, realmente o mellor equipo que un pode desexar nun programa de radio. Eu teño a sorte de contar con el. Pido ese forte aplauso para eles. ¡Aplauso para nós! É verdade, é verdade. E temos unha audiencia maravillosa, temos unha xente amiga, convidados e convidadas que sempre se unen e da gusto e as izquierdos son unhas das nosas favoritas, o xo dixe en varias ocasións e non pasa nada. É verdade que o dixeche, repito. Total, a ti que che costa. A mí non me gusta nada. Pero aparte, pero no, no digo de no, todo el mundo. No, de verdad. De verdad. Bueno, ímos. Entonces, pedidle a todo el mundo que fagamos un percorrido, unha viaxe polos nosos recordos. E xa que estamos nestas épocas, pois pediñes a todo o mundo que pensasen en algún momento de fin de ano, se pode ser, xa que estamos nesta tarde, pero bueno, tamén estendindo un pouco a estas datas de Nadal, algún momento que vos marcase audiovisual destes que están... Abriches o habano, non? Que, sí, que nos gusta decir moito. Abrín. E temos moitísimas cousas. E imos comezar por Lucía Veiga, vale? Que che parece? Parece que escoitemos o comezo, vale? O comezo de algo que lle gusta moito tamén porque no fixo a Dani Paquetov. Veña. Bueno, escoitamos isto a moitos traeralles, moitas lembranzas dunha noite bella. Dalle, Pini, a ver. Isto, bueno, hai un... Estamos vendo un disclaimer do autor. Bueno, que di que él non defende... o que pensa o as crenzas no culto. Nada.
Michael Jackson's Thriller. Este monólogo. Perdón, pero esta canción es de Luis y Toledo, ¿eh? Bueno, xa. Gracias, Pepe. Xa abriremos este melón en otro momento. Estamos vendo, estamos escoitando de fondo o videoclip completo que se estreou en España, sí, sí, nunha noite bella, de que foi un momento... Mira, no, I mean I'm different. Sí. What are you talking about? Vamos mazar, tal no. Bueno, esta escena na que claro, sae a lúa e a Michael Jackson dalle como un ardor, sí, sí, de estómago. No, porque tiña intestino irritable, pero daquela non mañan se coñecía. Ela está a dicir, oxalá non veña Steven Seagal de policía. Claro. Imos ter un problema. Y todas sus películas. Ahí está. Oh. Parece que se puso botox como os camelos, ¿no? Sí, puede ser. O mellor ela inmóvil berrándolle a un metro. Sí. Vale, estamos vendo... Parar, ¿eh? Mira, mientras... Imos deixalo de fondo, ¿vale? Sí. Porque estamos vendo este momento no que no videoclip Michael Jackson, sí, cando sae a lúa... Está traumada, xa. Sí, sí. Cando sae a lúa, Michael Jackson empieza a convertirse en un lobisome. Sí. Por qué esta lembranza de fin de ano, Lucía Veiga? Vamos a ver. Esto eu tiña 4 anos. Claro. Nun momento no que a televisión tiña pouco máis que un canal, claro, no 83, entraba 84. E todavía había rombos para estas cosas. Bueno, pois na noite bella, os nenos e as nenas todavía estamos a esa hora por unha excepción, con 4 anos sorpresivamente por la espalda y a traición. Ti estabas allí, sí, sí, y de repente aparecía incluso Michael Jackson, una cosa que a los adultos les parecía bonita, vea música, sí, este rapacillo, sí, este, sí, cantaba. Y empezó este videoclip. Yo lembro estar agochada detrás, o sea, iba creciendo un miedo, un pavor, un horror, así como escondida detrás de un marco de la puerta del salón de los meus abuelos. No podía parar de verlo, pero totalmente asustada. Sí, asustada. Yo lembro que además... Di a lenda que CBS, que era a compañía que tiña Michael Jackson daquela, chamou a televisión española para estrear o videoclip, que creo que en Estados Unidos estreouse en un 2 de decembro, e televisión española dixolles que non estaban moi interesados. Conta lenda, non sei moi... No, que ollo, eh? Que ollo. No, Michael Jackson, hombre. Pero o rollo que din... Onde estamos outros 4? O rollo que din que... CBS contactou con Julio Iglesias, que era un artista da súa casa, sí, para que chamase a televisión española e convencese aos directivos de que había que estrear isto, e decidiron estreala aquela noite bella de 1983. Claro. Se chamaran a Julio Zavala, xa tiñan aos dos polo precio de un, a Julio Iglesias e a Michael Jackson. Thriller inaugurou o que foi a era dos videoclips. Foi, sí, antes, sí, da MTV, despois o seguinte que foi Bad. Xa era casi unha cita obrigada. Cada vez que salía un videoclip novo se estreaba como con fanfarria. Un videoclip que dura 13 minutos. Porque sí, estivo, sí, eu recordo no videoclip Queijo en VHS para alquilar. É certo. Xa podías alquilar. Era como unha historia. Ti non sabías, con 4 anos e estaba empezando unha película. Claro, que, claro. Entón ti estabas vendo aquelo. Era, de verdad, son a única que no, estaba asustadísima. Non eres a única. Eu lembro que estaba na casa da miña tía Polda, que nunca ben ponderado neste programa, a que lle mando un bico. Sí, moi boas croquetas, por certo. Moi boas croquetas, que fixo as croquetas o ano pasado. Estábamos todos ali, e de feito, reunímonos todos no salón, porque estaba anunciado que esa noite ia estrearse o novo videoclip de Michael Jackson. E o único que lembro é o último fotograma, sí, do clip, cuando que mira é cando mira a pantalla e ten, claro, os ollos ese así de felinos. Carlos, eu casualmente estaba a poquísima distancia de onde estou hoxe sentado. Podería dicir que a menos de 300 ou 400 metros de onde estou hoxe sentado, cando pusieron este videoclip na casa da miña tía, que está aquí a ladiño. Pasoume un pouco como a Lucía, pilloume totalmente a contrapelo. Eu estaba correndo por aquela casa, vin o bestiario, os zombies, toda esta historia que salía no vídeo, que chamoume moito a atención, pero ao final eses ollos así tan perturbadores. Unha cousa que non podemos olvidar, que o prólogo, esta especie de narración inicial,
a fixo Vincent Price. Sí, o sea, correcto. Que, the night when the night is clear. Que quiero decir que un producto night. Intencionado e ben intencionado. Impresionante. Bueno, aquí imos, está no medio. Imos continuar medio, que temos moita plancha. Son unha cousinha que sí, me fai moita gracia do álbum de Thriller que eu creo que aparte de ser como o primeiro, bueno, aparte de Off the Wall, ¿no? De o primeiro álbum de Michael Jackson como emancipado, bueno, ido foi, arriba. O boom boom foi este. O gracioso é que estuvo, o sea, sempre me fixo gracia deste álbum que Quincy Jones, que foi o que lle fixo producción, non quería Billie Jean no álbum, foi un rollo como isto non che vai con isto non é comercial. Estuvo ali, non vender Billie Jean, e gracias ao éxito que tuvo o vídeo de Thriller, se fixo o vídeo de Billie Jean e o das baldosas. Correcto. Estas que se iluminan. Pois mira, Quincy Jones aí, que era un xenio, aí non andaba no, tampouco. Aí estaba él, cada, que no... cada vez que se di Quincy Jones, imagino un meme con Queen e un sofás. En serio. No, mira, pon aí, pon cada vez que alguén di Quincy Jones, eu imagino unha foto do grupo Queen e unha foto de uns sofás. Mira, xa tedes o meme aí, sofales. Bueno, sofales. Falar, sí. Xa que fala Pepe. Sí. Mentres escoitamos, pon de fondo, vai poñendo de fondo poñendo. O que escolleu Pepe, que non é de hai tanto tempo. No, vale. No. Dalle Pepe, explícanos un pouco. Bueno, pois pues, a ver, para mí ímos escoitar aquí. Claro. Dalle, vai falando. A mí un dos momentos de Nadal que máis me gusta é o sorteo da lotería, porque bueno, marcaba o inicio das vacacións. Eu acordome de estar na casa, sabes, cos décimos, meu pai iba a traballar e deixábame como a mí. Vai mirando aí tal. E bueno, isto xa é de fai que 2, 3, 4 anos, ou mellor, como moitísimo. 2019, perdón. Claro, 2019. Isto é, en plan, que está a reporteira nun punto de directo donde toca o gordo e que ela acaba de enterarse right now. Mira, mira, escoita, espera, a ver. Historia preciosa. Estou en Televisión Española, sí. La 1. Basi é o logoteiro. Esta é unha señora. Claro, pero que a ti empezar a pensar. Fíxate. Mira, escoita, dalle, Piri. Oye, que yo tengo un décimo, que esto no es broma, ¿eh? Que yo hago muchos sucesos y yo cuando vine aquí compré uno. Hombre. ¿En serio? Pero no lo digas a nadie, ¿eh? ¿En serio? Por eso estás tan contenta. Prácticamente nadie. Está toda España, que no es española. ¡Que mañana no voy! ¡No me echeiráis más! ¡Eh, que mañana! A mí, o sea, este momento, yo creo que ni feito adrede, ¿sabes? O sea, es una historia tan hollywoodiense, ¿sabes? Tan, es decir, rocambolesca, es decir, es imposible que esto pase. Pues pasó, tío, y lembrome de estar lo vendo y partir más cacho, decir, joder, estás entre. ¡Qué envidia! Que ojalá mira, me pasara a mí. Que está con sí. Cara de. Sí. ¡What the fuck! Hostias, bueno, creo que no íbamos más veces a contactar con este directo de Alicante. Porque a siguiente conexión no sé, sería tía, borrachísima. ¡Medio espía! Estás siendo con la que te identificas porque quererías poder decir eso de mañana, ¡no, sí, claro, meño! Sí. Porque, a ver, o sorteo de Nadal es una cosa que realmente desperta un poco o friquismo a peña. Hay peña sí, muy sí, friki sí. Que vaya al salón, muy sorteos y tal. Disfraces. Pero claro, luego esta ilusión de que de repente la gente se baixe a celebrarlo, ainda que no enche tocara nada, pero si tocó al lado de tu casa va... por salir una tele, porque sabes que va a vivir alguien. O sea, a mí parece maravilloso eso. Y al día siguiente, normal. Es como concepto dos musicais, sí, ¿no? Que sí. Vaya gente andando por la rúa, si un flash de súbito vai un señor, sí. Empezó a cantar $50, sí. Y todo el mundo empieza a bailar, no se conocen de nada, fan una coreografía super ¿todos guay, tres minutos, y cada un acabó claro. El rollo, otro compraron claro, pues, pan, otro pa' casa. Esto es igual, esto es, que venga a tele, todo. Bueno, marcha a tele, pero no me no coñecía e cando mo mandaches estive chorando da risa vendo o rollo dicendo porque é maravilloso porque empezas a velo e dis, joder, que empática esta tía, ¿no? Bueno, se está pasando de empática, que ya invitaron a, ¿sabes? Parece que, bueno, está ben que te alegres, ¿no? Pero estás como super happy demais. Que me ha tocado, vengame, que no voy mañana. Pini lembrounos tamén un momento do seu antes de que lle deas a nada. Fainos un contexto da situación que ti lembraches cando falabas comigo por WhatsApp. Pois foi no ano 97, creo, entrando 97. Sí. Un ano que de repente eu aínda día de hoxe, o que me pasa que nunca son capaz de acabar, acabo como un hámster. As uvas. Sí, sí. Pois este ano, por algunha man negra que había ali, as camas badaladas, en vez de durar 36 segundos, duraron 17. Entón, ton, ton, ton.
Parecía un concerto de Safri Duo. Foi moi complicado atopar momentos. Atopei un no que a retransmisión corresponde a Antena 3, vale? Escoítase así regulero porque creo que está tamén recuperado digitalmente, pero bueno, enténdese perfectamente. E para que saibades, temos un o que é a liña o vídeo de Rodi Aragón que daba as badaladas con Rafael. Que tamén, claro. A Rodi tocanlle todas. Falanlle de o estudo, non se escoita ben. Creo que era Isabel Gemio e Chiquito, vale? Que boa interlocución. Imos escoitar. Como non acabaron nun anuncio de Freixenet, por favor? E atentos á frase profética cual Nostradamus de Rafael nos primeiro segundo en que empeza este corte que temos. Sube lleven porque el 97 va a ser a todo dar. A todo dar. Genial. Él no sabía. De lo estábamos hablando. De norte a sur, de este a oeste de España. Bueno, ahí están, estamos moviendo. Faltaban menos de 2 minutos. Ahí estaba. Era un momento de Maise que Rafael estaba a facer Jekyll e Hyde en Madrid e notase no luz. Sí, porque era claro, aquella época. Bueno, ahí estaban explicando, típico, quedan 2 minutos. Estamos viendo para la gente de la radio un plano de Rodi Aragón Rafael. Mentres continúa a televisión, pois, amosando a porta do sol, o reloxo, a xente aí, bueno. Isto que se escoita así entrecortado é que o mellor xeito que tuvimos de recuperalo, pero un minuto queda atentos, outro día que teoría que el Acan Fistro, Fistro di porque claro, está falando que o Acan de Mor de chiquito, I can't do more. Claro, non puedo, non puedo. Mira, atentos porque agora neste sintes, perdoa RQR, asómanse e van a explicar como vai. Mira, aí está o carrillón, eh. Fixademos. Para Antena 3. Es impresionante, de verdad, eh. O segundo cuarto. Esos cuartos xa. Atentos como van, eh, como chispas. Os tipos teñen agora cara de paisaxe porque non saben, mira como van. Hostia. Isto é real. É a mala fe, eh. Pero que pasou aquí? Isto que foi? Mira, ve. Mamá. Eles flipando sen saber que dicir, non lles dá tempo nin a dar. Coipe. ¡Feliz 1997! ¡Claro! Pobriños. Vale, Pinida. Pues mira, buscando novas da época, resulta que a Porta do Sol, o reloxo, acababa de ser remodelado. Como claro, iso é un reloxo centenario, pois o que a engranaxe acababa de ser recentemente tocada e non querían. Deixaron as campanadas coa cadencia habitual, que son 17 segundos, non pensadas para a Porta do Sol, e claro, a ninguén se atreveu a meter man ali, non fose ser que aquelo empezaba a estropearse, non soaba ni unha. Por iso a... Gustaríame dicir unha cousa, porque ten lógica que digas que é moi difícil atopar material desta noite. Le digo che por qué, porque un amigo mío, Maiseu, tivemos grabado durante moito tempo en VHS o especial Sorpresa Sorpresa que se emitiu esa mesma noite, e do que aseguro vos que non se pode falar na radio. Oh. Menos estas horas. Porque foi un auténtico desastre. Pasará a historia da televisión como un dos programas máis graciosos e máis descontrolados que eu vin na miña vida. Saía Ricky Martin, o mellor. Non saía Ricky Martin. Pero si saía Loles León, estaba Rafael, estaba Isabel Gemio, estaba Rodi Aragón, que tivo que sair varias veces a intentar controlar o programa, non lle facía ningún caso, en fin. Claro, cando que ten que controlar o programa é Rodi Aragón, complicouse bueno, a noite, digamos. Imos que fora caparrosa ainda. Claro. Imos escoitar como preámbulo do momento de Fernando RQR, eu creo que sí que está ben que escoitemos o momento que ele escolleu. Moi rápido. Se queres, escoitamos un pouco. Antes, porque sabes que me costou bastante elixir o tal. De feito, mandeiche esta mañán. Sí. Pero oxe, se me preguntaras agora, o momento do visual, escollería o Gústame Nadal de Pepe Capelán e agradecerlle dende aquí que gustoume moito. Bueno, gracias. Bravo.
Qué bonito, mira, aperta de pelota. Cariño, vale, pelota total. Os, dalle, bueno, no, imos... dos cómicos máis sexys de Galicia. Sí, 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 verdade. A outro proclamado, non le, non esquezamos. Dalle aí a ese momento, oh. Escoitamos, veña. Cada Navidad hay un juguete que toma los niños a los trenes. Quiero un muñeco de acción Turboman con brazos y piernas móviles y la mochila propulsora reacción y el disparador de boomerang. Recibirlo es el sueño de todo niño. Quien no lo tenga será un auténtico perdedor. Encontrarlo... Supongo que ya tienes el muñeco. Es la pesadilla de este padre. Conseguiré ese juguete. Te lo prometo. ¡Vaya! No hay como esperar hasta el último momento, jugarcito. Sobre todo en Nochebuena. ¡Turboman, ya eres mío! ¡Ya no quedan! ¡Estos dos buscan un Turboman! Pues... ¿Dónde está su espíritu navideño? Este otro momento... Que aparte de decir que posiblemente aquí comenzó la lenda de Darth Vader... con Anakin Skywalker como protagonista da peli. a min dame moito un pouco fala un pouco da Navidade, da Nadal, de xeito de vivir eso, os Reis Magos e todo o tema dos agasallos, ese rollo de que todo pode pasar. De que bueno, hai que falar moito cos pais esas veces e que pa min é moi guai. Unha peli fora da peli que gusta vos máis ou menos. É un clásico das comedias navideñas. A mí me parece un entretenimento maravilloso para Nadal. Eso, pues, fala moito da o meu Nadal. Sí. O sea, por aí. O sea, que ti es dos que chega a pedir os pases a última hora. Ah, por supuesto, por supuesto. Sí, bueno, a ver, a peli é o que... No, pero a mí eu revisito sempre que podo esa peli. Aínda daquela aínda as malas películas se facían con moita profesión, cousa que hoxe en día perdeuse moito. Penso que este é un perfecto exemplo dunha película que ao mellor non é unha gran película, pero si sí unha película que está feita artesanalmente como facías películas Hollywood antes. Sempre te ven curiosidade de se existe unha categoría cinematográfica especificamente para as pelis de cachas en comedia. Sí, claro. Si sí, teñen un nome a ese tipo de... Pelis de cachas en comedia. Non estaba solo Schwarzenegger, que tamén estaba Sinbad. Sinbad. Foi un, bueno, pues... Un referente daquela época. Non, outro marido. Non, ese non. No, era outro actor. Estaba tamén Arnold, o marido de Rosanne naquela época. Sí, sí, é verdade. Pero despois tamén ten... Poli de guardería, Estalón tuvo a súa... Sempre coa mesma cara todas, ¿eh? Sí, bueno, era Schwarzenegger, non podes cambiar. ¿No? Bueno, en Desafío Total cambiou unha. Cambiou unha robotín. Non, el tiña menos. CGI, pero non era comedia, pero todos teñen aí unha... A Roca ten un mogollón de comedias tamén. Sí, Tatum agora tamén fai moita comedia. Eu reivindico moito, falando de John Landis, o Oscar de Sylvester Stallone, sí, sí. Que gustame moito esa película. Sí. Me gusta a min, pero gustame. No, está moi ben ese guión. Xa que fala Marita, que colleu as rendas, por favor, sí que antes de que poñamos nada, sí que tens que poñer en contexto a túa lembranza de Nadal. Porque remontámonos a finais do ano 84. Sí, isto son unha señora maior. Bueno, sí, non está soa nisto. Sí, non acabo de falar dos finais do 83. Sí, sí. Bueno, pero eu teño lembranzas claras de eso. Ti tiñas 4 anos, eu me lembro perfectamente. Teño lembranzas de isto porque este programa foi un feito para min importante porque antes, durante este programa, había todos os días unha película de anime. Que en aquella época no sabía que era anime, eran pelis japonesas. Entonces, pues hubo una versión de Cormillo Blanco, o sea, había un anime diario, hubo varias de mitiquísimas. Entonces pasamos un Nadal maravilloso, porque llegábamos, víamos a Torre Bruno, estaba Teresa Raval, que un mítico. No dijimos el nombre del programa, que además era un de esos programas que se hacía exclusivamente desde Juvenalia, que era una especie de, bueno, como fan en todos los recintos feriais, no Nadal, una festa para niños, para menos, fixérono exclusivamente nos días de Nadal. Sí. En directo, dende Juvenalia, xa estaba. Chamábase Mazapán. Que pasou? Bueno, un día chegamos, pues, xa estivamos, acórdome que víamos, despois do programa había El Trueno Azul. O sea, tiño todo tal, a estufa de barras. Entón, empezaba Mazapán. Pum.
foi un dos penúltimos programas, eu creo, Torre Bruno estaba entre o público. Público isto sí. E desvere como unha nave industrial tremenda onde tiña metidos os nenos. Era moi gracioso porque bueno, había unha presentadora fora anda, que parecía saída dun programa de David Bowie. Sí, sí. Bueno, pero parecía de verdad, David, o sea, Bowie en sí mesmo. Tal cual, con pantalón de coiro petao, unha chupa de coiro que dispe esta señora que fai exactamente cos nenos fora. Espois andaba Teresa Rabal cun chándal de felpa. Sí. Imos poñer a maravilloso. Mentres fala, imos poñer o que a intro e así sí, segues, sí, sí, segues a falar porque ademais atentos os primeiros segundos que estades no vídeo podcast. Estaba mira esta Teresa muller. Rabal. Esta muller era un chimpancé que tiñan aí, ides ver moito moito chándal de felpa. Sí. Ahí está o chimpancé estaba entregadísima, decía que non e aplaudía e tal. E polo medio estaba Torre Bruno. Vale, Torre Bruno. Fixo isto con chimpancé. Oh, moi ben, Torre Bruno. Dándolle un bico a un chimpancé. E isto deixoute traumado a ti tamén, non? Sí, porque facía moi a miúdo. É unha cousa cando estaba ca animadora simiesca do público era que era chimpancé. Lle pegaba un pico ao chimpancé. Entón se convertiu en algo habitual. Ibas sí, ver isto. Todos eu creo que os que traballamos no entretenimento público temos presentado batalla ao lado dun hinchado. Sí, sí. Ou traballado en comunións, entón sinto unha gran empatía agora. Cando veo isto, necesito ver este programa. Isto é está no arquivo. Había coros de niños. Ano 80, era xusto 84. O mono chamábase Tina Mazapán. Sí. 84, 85, foi nese Nadal de 84. Toda esta querencia de era unha chimpancé, non había nada gay, no beso. No, vale. Pero quero decir que toda esta querencia de Torre Bruno polos chimpancés viña de Rocky Carambola, héroe del trapecio, sí, ¿non? Que era Torre Bruno é unha figura da nosa infancia, da nosa xeración, que estuvo en Sábado Abadá. Sí. Coa malogradísima miña nena Sonia Martínez naquela sí, época. Sí. Sí. Foi unha locutora maravillosa. Sí, sí. Sonia estivo logo no Daba Dabada. Sí. No Sábado Abadá, sí, cando pasaron o programa o xoves. No Sábado Abadá estaba Mayra, outra muller que non me lembro do nome, que acabou presentando de película a principios dos 80. Sí. Mercedes xa diré, xa non me lembro. Eu que recordo no, sobre todo a Tamariz. A xeración de Tamariz. Sí, claro. E o ilustrador este que tiña. José Ramón Sánchez. José Ramón Sánchez. Eu lembro moito que eran, foi un pouco anterior, pero eran os tempos de María Luisa Seco, que facía sí, continuidade sí, dos programas infantís, e que foi a primeira morte televisiva que eu lembro de rapaz, porque María Luisa Seco morreu, non sei, se de cancro ou unha cousa así, pero deixounos a todos orfos, totalmente orfos. O sea, que foi un drama como de Félix Rodríguez de la Fuente, bueno, unha cousa parecida. Imos rápido co teu, Fran, que quedan sí, poucos minutos. Sí, sí. Saltamos o meu, que o meu non interesa, pero o de Fran, si. Bueno, sí. Non, claro, que non nos dá tempo. Mentres vemos as imaxes, por que sí, non nos narras? E así imos aproveitando, fíxate. Bueno, é un momento maravilloso que eu lembro da miña infancia, que este momento no que Nancy sí, Reagan... Sí. Bueno, ela non é Nancy Reagan, estaba esta é unha... Debe ser sí, a muller dunha... A muller de algún... De algún congresista ou senador. Pero é unha imaxe que eu lembro moi claramente, que foron primeiro as fotografías e logo a imaxe en movimento de Nancy Reagan, que aí está xa sí, detrás de Mr. T. E Mr. T agora pide a ver polo seguinte, non? Quen é o seguinte? Quen é o seguinte? E Nancy Reagan acaba... Fíxome graza este momento o que estamos sí, vendo para os da radio, sí, que a señora, que será a muller dunha congresista ou dun congresista ou que sexa, pídelle que se quite, que se pode sacar unha foto pero sen o gorro de, claro, de claro, Papá Noel. Claro. E quen é o seguinte? Aí está o momento. Aí está o momento no que Nancy Reagan senta no colo de Mr. T sí, para pedirle o que serían os regalos navideños. O boneco, ¿no? Que levaba bonecos de Mr. T. Sí. Ahí. Bonecos de Mr. T outro boneco que era Nancy Reagan en sí mismo, que también era como un boneco. Nancy Reagan seguramente pediría que se acabara URSS. Era bastante... E ahí está... Tiña que acabar con isto. Ahí está. Treat your mother right. Sube un poquillo. Treat your mother right, yeah. Ahí está. Treat your mother right. Treat your mother right. Atención, porque es muy flexible a interpretación de Mr. T. Ahí estamos. Treat her right. Bueno, Pini, yo creo que con esto de fondo. Qué gran listening. Podría ser esto. Qué gran listening. Treat your mother right. Gracias, Fran Rodríguez.
atentos, porque todo o público que temos aquí, que son os catro amigos de sempre, podedes saudar aínda, son os mesmos, non están durmidos. Saudar, pero non coa man, coa man non, porque na radio coa man dicide hola, hola, hola. Bueno, aí están, non están durmidos, estaban atentos. Bueno, temos unhas uvas, imos aproveitar o momento que pediu Dani Lorenzo para tamén nos tomar as uvas. Pero antes de nada, dinos que imos ver e por que pediches isto, así xa o vemos. Que Noite Bella de 1994 para 95 en Antena 3 decidiron que era boa idea que Chiquito de la Calzada retransmitirá as uvas co presentador. Agora foise meu santo Pepe Carroll, Pepe Carroll. Pepe Carroll. O malogrado Pepe Carroll. Malogrado Pepe Carroll. Malogrado Pepe Carroll. Grandísimo, grandísimo mago. Mago, presentador, entertainer. De feito, a época de inicio de da carreira de Chiquito con Geni Figura. Geni Figura presentado por Pepe Carroll. Primeiro foi Pepe Carroll, logo creo que tomou as rendas Bertín Osborne, que tamén saiu de... Foi Bertín Osborne. Bertín Osborne. Bertín Osborne. Vale, vale, vale. Pois, ya todo preparado, Carlos. Perdón, eu tan só vos digo que non lle prestedes moita atención ás indicacións. No, si, si, hai que prestar. Dalle, Pini, veña, que nos preparamos. As pan a súa xa. Sí, atentos. Dalle, de xa un poquinho. Ponen agora todos vuestros relojes. Darles cuerda, muy importante. Estaba nun balcón nun croma. El reloj de la Puerta del Sol para que no haya errores. Porque si este año el reloj dirá 13 campanadas, ¿qué hora sería? Hora de llevarlo al relojero, porque estaría estropeado. Pues sale 3-1. 3-1. Atentos, porque esto va rápido, Es lo primero que vamos a escuchar. Chiquito va vestido como camarero de Resplandor. El carillón es una pieza que pesa más de la cuenta. Entonces, pesa 600 toneladas cuadradas. Entonces, tiene unos puntos de mira que da la vuelta de así. Y entonces suena, el carillón suena. Y eso marca que empiezan los cuartos. Los cuartos, claro. Los cuartos, como su nombre dice, son cuatro. Cuatro, eso. Y el reloj tiene cuartos, porque el relojero que lo hizo tenía muchos cuartos. Porque... se llevó, en aquella época, no debe de haber puesto tanto peso en el reloj. Ha habido varios accidentes, han muerto muchas personas por descolgar el reloj. Pero dinos, pero vamos a centrarnos. Dinos cómo suenan los cuartos, para que nuestros amigos sepan. Dinos cómo suenan. Los cuartos suena el... Están soando ya, carillón, ¿eh? Carillón, atentos. Los cuatro cuartos, cuidadito, cuidadito. ¡Uno cuarto! Tres campanadas y os llevas. Cuatro cobardes. Cinco. Hasta luego, Lucas. Para pecador. Seis. No te va el muleo. Siete campanadas. Ocho campanadas. Guamijas. Nueve. El diodeno de abajo. Perfecto. Bueno, yo creo que no hay... No, ¡feliz ano a todos! ¡Feliz ano! ¡Feliz ano! Espero que esto servise para que todo mundo ya esté preparado. Porque se fostes quen de tomar as uvas coas explicacións de Chiquito da Calzada, podes facelo en calquera situación, porque era unha, Juan de Mar, Nadio, Deno... Bueno, era... Grazas, Dani, A carta badalada dicía catro cartos. Bueno, grazas, Dani, por facer nos lembrar. Grazas a todos por compartir con nos e coa audiencia estes momentos de Nadal, que supoño que, bueno, seguro que nos fixeron botar un sorriso mínimo. E grazas a Sistier dos Sisters, Lucía Veiga, Marita Martínez, por acompañarnos neste derradeiro. ¡Como clásico! ¡Bravo! ¡Máis! ¡Viva! E como é especial fin de ano, eu os fins de ano, xa sabedes que acabo cantando. O sea, que é o que nos toca. É o que hai, claro, é o que hai. A ver, espero que ten dirixir o programa, que de cando en vez podo... Sempre mellor cantando que explicando as regras un show. Claro, tamén é certo, tamén é certo. E ademais, co letra personalizada e todo. Dalle aí, Pini, veña que marchamos xa preparando a festa. Feliz ano 2022 a toda audiencia da Radio Galega de parte de Alejandro Martínez Pini, nos controis técnicos, Dani Lorenzo, Pepe Capelán, Fernando RQR, Fran Rodríguez na dirección de contidos. Podes aplaudir, sí, sí, tamén o merece. ¡Bravo! Son Carlos Tresandi,
Grazas por acompañarnos nesta tarde de fin de ano. Grazas aos que escoitades o podcast. A semana que ven no podcast máis. No, na Radio Galega ainda estamos ás 12 da noite. Sí. E con isto poñemos punto final. Dalle música, dalle Pini, veña. Aí está, veña. Para rematar o ano, o equipo como que non unha festa organizou. Aquí estades convidados, todo estaba preparado. Comezou a chegar xente, a festa estaba ben quente. Capelanca se dormía, RQR xa dicía, no hai cama pa tanta gente. E Fran Rodríguez chegaba, o museo mutante abría, mentres Paquito quería proxectarnos Viridiana. E Alejandro Pini estaba cunha efeméride en mente. E Fernando de repente sacó una cartulina, no, que claramente ponía, no hay cama para tanta gente. Fuera todos, fuera dos micros, así todos, pa' fuera, pa' la calle, díselo, pa' fuera, pa' la calle, otra vez, ¿cómo que no? Pa' fuera, pa' la calle, pa' fuera, pa' la calle. Segue. Pepe Capelán recordas os bolseiros mencionar que en Silicon Valley están montando ali algo de festa. E as izquierdo tamén veñen para alegrarnos o ambiente. E co público presente, Lucía y Marita a la par dijeron sin dudar, no hay cama para tanta gente. Moitos nos felicitaron. Rafa Durán, Gloria Serra, Broken Pitch en pie de guerra, o Sergio Pazos toleando. E con esto rematando, agradecemos realmente o cariño de esta xente. E pechamos este ano, e por si acaso aclaramos, no hay cama pa' tanta gente. ¡Vamos! ¡Pa' fuera! ¡Pa' la calle! ¿Dónde se van? ¡Pa' fuera! Mira, ahí está Pini marchando. ¡Pa' la calle! ¡Con Marcel Bribón! ¡Pa' fuera! ¡Pa' la calle! ¡Pa' fuera! ¡Pa' la calle! Dende o como que non queremos desexarvos feliz ano, este ano máis como que non, tírelo pa abajo, que quien... Aquí explican un concurso, ella se botan en riba y dicen tírelo pa abajo, que son un peligro arriba. O que Fran botó de menos, es Fernando con cartulina, tú ves, tírelo pa abajo, que son un peligro arriba. Capelán y Paquito de Pini son cosa fina, tú ves, tírelo pa abajo, que son un peligro arriba. Esa siente, es peligrosa. ¡Fuera para la calle! ¿Cómo que no? Con Carlos Tresandí, na Radio Galega.